Estamos. Pepe, estamos. Bo día. Imos comenzar o pleno ordinario correspondente ao mes de febreiro. Señor secretario, ten a palabra. Bos días a todos. Vamos a dar comienzo a la sesión ordinaria deste pleno de hoxe, que xoves, día 25 de febrero de 2016. Segundo orden do día, o primer punto é a aprobación secretaria de acta número 02/2016 da sesión ordinaria do día 28 de xaneiro deste ano. ¿Alguna observación? ¿Alguna cosa? Moi ben. Seguinte punto. Punto número 2, decreto de alcaldía, dación de conta. O señor alcalde dictou unha serie de resolucións dende a data da anterior convocatoria ata a data desta convocatoria da sesión na que estamos. Quedan enterados, poden obter copias, se non a teñen ya, non hai ningún problema. Punto 3, expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito número 4/2016. Bueno, bos días a todos. Tal e como xa vos comentei nas comisións informativas, son facturas que corresponden a consumos do ano 2015, gas natural, e foron presentadas agora, entonces por iso ten que vir este recoñecemento extrajudicial de crédito a pleno. Non sei se queren decir algo a este respecto. Non nos vamos a votar a favor. Sempre dixemos de que íbamos a fazer unha oposición distinta. Este reconocimiento de crédito, hasta de agora, sempre viñeron votados en contra pola oposición, podese ver as actas dos plenos, é algo que non é culpa do goberno, ni moito menos o feito que cheguen facturas tarde, polo tanto, a diferencia do que se facía nesta casa, nos imos a votar a favor. Bueno, pois procedemos a votación. Votos a favor, unanimidade. Seguinte punto. Bueno, o punto número 4 da acción de conta retirouse. Creo que estades todos o grupo de acordo. O punto 5, moción conxunta do Grupo de Goberno e o Partido Popular en relación coa declaración da Feira do Cocido como festa de interese turístico internacional. Ten a palabra o señor concelleiro de Turismo. Sí, bos días. Bueno, vou ser moi breve. En todo caso, aquí a cuestión, como é unha moción conxunta de todos os grupos, pois nada, o que queríamos era, primeiro, e como iniciativa deste goberno, desde logo, entendíamos que tíamos que ter unha posición política de consenso, deixar fora do que era o debate político e partidario, pois algo tan importante para os nosos veciños e veciñas como é a Feira do Cocido e con todo o que iso implica, no seu potencial económico, turístico, etc. E que nese sentido, bueno, tomamos esa decisión, a transmitimos e, desde logo, con reciprocidade por parte do Partido Popular, cousa que non nos doi prenda en agradecer, e no sentido tamén de, bueno, pois de asilizar o máximo posible, e esa é tamén a dirección e a aposta política que este goberno ten, e así o dixemos tamén públicamente, de que este ano nos marcamos ese horizonte e dentro do propio ano, no menor tempo posible, desde logo polo traballo do goberno, non vai quedar que teñamos a declaración. En todo caso, de nós vai depender o traballo, e iso sí que o garantimos de sobra neste pleno, e despois, bueno, o proceso, como ben se sabe, vai a Xunta de Galicia, depois a Xunta de Galicia o traslada, que é quen o vai decidir o Ministerio. Polo tanto, entendíamos que bueno, son cuestións técnicas, pero tamén políticas, que en todo caso van facer posible que sexa unha realidade, non? Algo que empezaba no 1969 e que hoxe a importancia que ten. E insistimos, a nosa prioridade é que se aprobe e que disfrutemos del canto antes e que a vindeira Feira do Cocido do ano que ven pois xa podamos presumir desa distinción, non? Polo tanto, aí esa unanimidade, repito que agradecemos, repito que vai ser a nosa línea de traballo e que, desde logo, non imos ter ningún problema en sumalos para que isto sexa unha realidade o antes posible. E tamén, bueno, con reunións que tamén, como temos pedida coa directora xeral de Turismo, tamén lle facemos unha petición para que se axilice esa
esa reunión, non? Que queríamos ter onde vostedes viñeran ademais con nós en dúas perspectivas, tanto política como despois técnica, e que, bueno, unha virtude deste que lles fala, pois se ten algunha virtude a paciencia non o é, non? Entón tamén lle pedimos que se agilice dita reunión, non? A que asistiremos desde logo todos. Polo tanto, nada, entendemos que é algo que todo o mundo, e iso non vou disertar sobre eso, e que nese sentido, en nós, desde logo, van ter un acordo que lle dixemos moi sincero e onde entendemos, e eu creo que ademais así o entenden todos os veciños e veciñas do noso Concello, co cocido polo que supón ten que estar fora de cuestións partidistas. Moitas gracias. Polo Partido Popular. Ben, bos días a todos. Nos concordamos tamén na liña da exposición do Concelleiro de Turismo. Esa man que vostedes nos tenderon para dar este paso, lóxicamente recollémola xa desde o primeiro momento, porque eu creo que desde a primeira edición, como vostede decía, alá polo ano 1968 hasta esta última, que ainda lle quedan actos e días importantes para esta 48 edición da Feira do Cocido, todos traballamos unidos, como era o lema inicial, unidos por un mismo afán. Eu creo que conseguir que daquela primeira reunión de amigos ao rededor de un prato se conseguise chegar ao que estamos plantexando hoxe neste pleno, pois é un traballo de todos, é dicir, un traballo do pobo de Lalín. Lóxicamente, os políticos, no momento que nos toca, temos máis ou menos implicación, pero xa máis que unha festa estamos falando de un motor económico, cultural e turístico. A Feira do Cocido ten xa unha dinámica, podemos cada un ir dándolle un pouquiño os nosos matices, pero está claro de que todos nós traballamos e vamos seguir traballando tamén con vostedes, se nos lo permiten, pois por conseguir esa desestacionalización, por conseguir que a influencia da Feira do Cocido de un día solo se estenda pois cada vez máis, buscar a excelencia do prato, buscar a máxima calidad, a profesionalización da feira, e despois, ao promocionar a feira do Cocido, promocionamos Lalín e todo o que leva, é dicir, todos os produtos, como se fixo en anos anteriores e como vostedes seguiron facendo. Ca declaración de interés turístico nacional tiñamos que agardar un plazo de tempo para poder solicitar esta internacionalización. Eu quería dicir que o tema da internacionalización non é cousa de agora, como ben dixo vostede, senón que desde moitos anos atrás foise difundindo en Galicia, en España e no estranxeiro. Estes últimos anos o que se foi centrando un pouquiño máis o tiro de cara ao que marca a propia orden. Hoxe pódese presentar un expediente que eu creo que multiplica por 4 as exigencias para ser festa de interés turístico internacional. Bueno, se non é por 4, pois máis amplio do que pide ese real esa orden. Eu, a nivel político, alégrome de que cheguemos a este momento, a este consenso. Foi necesario que pasaran tempos, anos, edicións, foi necesario que houbera un cambio de goberno para que todos nos déramos conta do que vostede dixo e do que estamos tratando agora. Eu non é recriminación de ningún tipo, non pretendo eso. No ano 2016 a feira podía ser xa o mellor festa de interés turístico internacional, pero entendemos que o cambio de goberno, lóxicamente, podía haber outras prioridades, pero o importante é que se consiga. Dende o Partido Popular, eu creo que cando gobernábamos demostramos unha altura de miras sempre de cara á feira, de tratar de que sexa unha ferramenta económica, de non utilizala como ferramenta política. O noso voceiro, Xosé Crespo,
así o entendeu sempre. Podemos ver a hemeroteca de invitacións para participar nos actos da Feira do Cocido a todos os grupos e a todos os grupos da oposición. Nos agora, desde a oposición, vamos tratar de estar á altura que vostedes nos piden. Por iso, decirlles que conten con nós para o que se necesite, e nada máis. Moi ben, señor concelleiro. Nada, en un minuto. Eu creo que é exemplar que vayamos deste tema da man. A verdad que, como saben, a primeira vez que eu me presentaba Compromiso por Galicia, en este caso, ás eleccións municipais, tocou nos gobernar un goberno de integración no que estamos encantados. Eu non sabía ata que punto era tan complicado organizar unha feira do cocido, non? A verdad que o traballo inxente non só dos que estamos en esta sala, son sobre todo de técnicos e persoal desta casa aos que hai que agradecerlle moitísimo o seu esforzo. Eu quero lles agradecer a súa altura de miras, quero agradecer tamén públicamente a xo que nos prestou o persoal de confianza da alcaldía adscrito ao Partido Popular, Manuel Vilariño, que está aquí presente, quero agradecer tamén públicamente, e agradecer o traballo durante tantos anos, dende a época de Luis González Taboada de Licho, dos gobernos de Xosé Cuíña, con respecto á Feira do Cocido, e por supostísimo dos gobernos de José Crespo, para que a Feira do Cocido sexa o que é a día de hoxe. Queda moito que traballar e estou convencido que vamos a ir da man polo ben dos veciños e veciñas de Lari. Procedemos, se lles parece, entón, a votación, non? Supoño que non hai outro turno. Ben. Votos a favor da moción conxunta, unanimidade. Punto seguinte. Número 6, mocións do Grupo de Goberno. Bueno, a primeira moción ben referida a unha petición de ampliación das prazas do comedor do Colexio Público Xesús Golmar. Si ten a palabra a concelleira de Educación. Ben, bons días a todos e a todas. Presentamos esta moción porque, como sabemos, dende bastante tempo o Centro Xesús Golmar leva meses reclamando, e xa non meses, senón incluso te diría un ano, porque hai un ano fixeron unha demanda a través do sistema change.org na que solicitaban a ampliación desas prazas. Esta ampliación materializouse no aumento de 21 prazas. 21 prazas que non son suficientes polo feito de que a día de hoxe hai 79 alumnos e alumnas que quedaron fora. Vale, a AMPA do Xesús Golmar leva meses reclamando a ampliación destas prazas, e incluso o día 26 de xaneiro levou a cabo un acto reivindicativo para poñer solución a esta problemática. Entón, dende o Goberno, o que exiximos a Consellería de Educación que tome medidas urxentes para rematar con a eiva que ten o Centro Xesús Golmar, porque son moitos os rapaces e rapazas que están solicitando esas prazas de comedor, e son moitos rapaces e rapazas que están quedando fora. Entón, ante unha demanda que leva anos realizándose, solicitamos a Consellería que tome medidas xa, porque de outra maneira esa política de feitos pola que aboga a Consellería vai quedar nunha utopía demagóxica que é o que se está facendo case sempre nestes termos. Nada máis. Gracias. Sí, polo Partido Popular, non sei se alguén quere falar. Adiante. Bos días a todos. Ben, neste momento, a Consellería de Educación xa está inmersa nun proceso de diálogo coa AMPA do centro para chegar a unha solución que sexa satisfactoria para todos. Polo tanto, neste momento non vemos procedente instar a Consellería a facer algo no que xa está traballando para chegar a un acordo. Polo tanto, queremos esperar a que finalicen as reunións, hoxe creo que hai unha, do xefe territorial de Educación coa AMPA. Preferimos esperar a que finalicen as reunións da Consellería de Educación coa AMPA, co Consello Escolar, e entón poderemos opinar sobre este tema. De momento vamos a absternos. Moi ben. Non sei se a concelleira quere decir algo máis. Non, simplemente o que quería destacar que con unha moción como esta polo que estamos abogando é por votar a favor que esas
se leva a cabo unha solución para rematar con esta IVA que ten o centro. É dicir, a mí parece, eu sei, son consciente de que hoxe mesmo a AMPA se ia reunir na delegación territorial pertinente para intentar solucionar este tema, pero esa solución non chega hoxe, presentamos outra vez esta moción para ver se chega unha solución. Non sei, pregunto. Vamos a ver, instan a Consellería a que chegue un acordo. A Consellería ahora mesmo está dialogando. Entón, volvo a repetir. Esperamos a ver que sale desa negociación e despois poderemos opinar. Moi ben. Perdón. Sí, pero eu o que me refiro é que houve xa unha reunión co conselleiro para intentar tratar este tema hai un mes e non se chegou a ninguna solución. Entón, por iso mesmo traemos aquí esta moción. Tamén é casual que xusto no pleno que se celebra hoxe se estea levando a cabo tamén unha reunión na delegación territorial. Pero, bueno, simplemente quería destacar isto, non é máis. Bueno, eu para rematar, antes de proceder á votación desta moción, é dicir que a AMPA do Xesús Golmar dirixiuse a min con esta reivindicación, eu creo que máis que xusta. Aquí somos moitos pais, non? Que sabemos de que hai esta problemática, evidentemente, en la línea, o que se piden son solucións. Eu sei da mellor disposición da Consellería, porque falei co Conselleiro no seu despacho a abordar este tema, pero certo é que a día de hoxe non trascenderon posibles solucións a un tema que afecta a 79 alumnos en este momento. Eu creo que xa se incorporaron 21, me parece, este ano aos comedores, según me trasladaba o Conselleiro. Digo a cifra de 21, non sei se era exactamente 21, 25, varios. E sei da súa mellor disposición para o diálogo, non teño dúbidas, pero sí é certo que os pais, as AMPAs, están protestando por esta situación. Entón, nós o que instamos, e o que me sorprende a súa... Non lle vou a deixar intervir, señor Crespo, digo, porque para... Non digo, pois estaba collendo xa o micrófono. Bueno, ao que vou... Vale, de acordo. Ao que vou... É que como nos coñecemos, pois, por eso, veña, que eu non teño especial interés en facer armar roxadís deste. Sorpréndeme a súa abstención ante unha petición da comunidade educativa, en este caso, non? Sorpréndeme bastante. Entendo que non é unha especie de ferramenta de protección innecesaria cara a Consellería. Entendo porque eu creo que é un tema independentemente de quen goberne na Consellería. Esta é a miña modesta opinión como alcalde. Eu creo que deberían valorar esa votación, porque non teño, este goberno non ten a máis mínima intención de atacar ao conselleiro nin a consellería en esta cuestión, sino simplemente trasladar unha petición que nos están facendo as AMPAs do centro. E aquí hai docentes que saben que estou dicindo a verdade, non? E xente da comunidade educativa, que estou dicindo a verdade. Por iso pídolles que en aras de atender o que están pedindo os pais de cara a este comedor, que valoren o de cambiar esta abstención por un voto favorable e ir tamén da man para favorecer os alumnos e poder favorecer aos pais buscando unha conciliación entre o laboral e o educativo, non? Que non sempre é fácil na sociedade na que vivimos, non? Dito iso, procedemos á votación. Votos a favor da moción do Goberno. Votos en contra, ningunha, e abstencións que fan moito caso o Grupo do Partido Popular. Pois pasamos, xa non intentei facer sangre con este tema, simplemente exposición e punto, porque creo que é un tema importante realmente, moi importante. Non, quero decir que podíase considerar como un ataque á Consellería, non é o caso. Eu simplemente quero que se resolvan os problemas dos nenos ali. Nada máis, nada máis que eso. Seguinte punto. Moción do Grupo de Goberno para adherirse ao proxecto internacional La Città dei Bambini, a cidade dos nenos. Non pronuncio correctamente en italiano, pero bueno, La Città dei Bambini. Non aprendi o italiano. Adiante, ten a palabra do tenente alcalde. Bueno, isto que sona así en italiano realmente pois é algo que xa está funcionando nalgúnas outras cidades de España e de Galicia, que é o que se chama pois a cidade dos nenos. Aquí queremos bautizalo como o Lalín dos cativos, e é, en certa medida, repensar o modelo urbano dende a perspectiva dos nenos e das nenas. Nos últimos anos, o Lalín non é
un caso aillado, senón que pasou en todas as vilas e cidades, non só de Galicia, senón do resto do Estado, que a excesiva construcción, digamos, o desenvolvemento urbano non se tivo en conta, pois, cousas que antes eran bastante normales, como que os rapaces xogaran con perfecta liberdade na rúa ou en espacios públicos, ou en espacios non tan públicos que eran como solares abandonados, que se usaban como xogos, centros de xogos. Bueno, supoño que moitos dos que estamos aquí, moitos compartimos casi xeración, e lembramos como era Lalín hai 25, 30 anos, ou incluso máis, onde, bueno, un rapaz podía xogar perfectamente libre, pois, a maior parte das horas do día que non estaba no colexio, e no verán, bueno, pois, non era nada raro que os rapaces estuvera xogando hasta as 10, 10:30 da noite, e que volveran á súa casa, pois, cando a súa nai berraba pola ventana, non? É dicir, era o xeito de, digamos, de facer a vida dos nenos e das nenas. E hoxe en día, pois, eso, evidentemente, xa non é así. Non é unha cuestión de nostalgia, sino é unha cuestión de devolverlle aos nenos e as nenas, aos cativos, a posibilidade tamén de disfrutar das rúas. É dicir, os coches, roubaronlle esas rúas aos nenos, e é certo que non lle podemos devolver aos nenos todas esas rúas, pero sí que temos que buscar espazos que o permitan e, ademais, darlle seguridade aos pais e nais de que isto é posible, non só neses espazos que contemplamos dentro de Lalín, do modelo urbano de Lalín, para que actúen con total liberdade, sino tamén que se permita cousas tan simples como que o neno ou a nena vayan andando á escola, vale? Que é algo, ás veces, pouco habitual. Está claro que só pensado, non pode ser de outro xeito, para os que non utilicen o transporte escolar, pero, bueno, pois, esa imaxe que todos temos dos colexios, pois, cheos de coches, de pais e nais, levando os rapaces á escola, non era algo habitual antes, sino que é algo de 20 anos para aquí. Non quero dicir que ese é algo malo, pero que se poñemos medios podemos recuperar a posibilidade de cousas tan simples como que os rapaces, nenos e nenas, teñan esa independencia. Unha independencia que non só posibilita a súa liberdade, sino que tamén favorece unha autonomía, fai tamén cidadáns. Por lo tanto, o que buscamos é integrarnos nun proxecto que nos permite repensar a cidade non só de nosa perspectiva de adultos, senón poñer os rapaces que en certa medida sexan eles mesmos das súas necesidades, que nos contemplen que cousas son as que necesitan, que é o que prefiren, non? É dicir, tamén nesta iniciativa Cidades dos Nenos hai unha parte moi importante, unha parte participativa, que é o Consello dos Nenos, é dicir, que os nenos e nenas teñan a súa propia voz e que esa voz se escoitada dun xeito regulado. Por tanto, non se queda só en boas intencións por parte dos adultos, senón que os nenos teñen o seu aspecto participativo e queremos escoitalos e estou seguro de que eles queren ser escoitados. Cando facemos algo nos concellos pensando nos nenos e nas nenas, facemos desde a nosa visión de adultos, pero seguramente non é porque non lo pedira a ningún dos políticos un rapaz ou unha rapaza, ás veces sí, pero non é habitual. Normalmente pídenos os pais ou as nais. E temos que empezar a pensar desde o punto de vista deles, é dicir, pois, se vamos facer unhos xogos, que xogos son os que eles queren? Se vamos facer un parque, que tipo de parque eles queren, non? Entón, eso é unha das partes importantes, eu creo que cambiar a filosofía, é dicir, non é retroceder 30 anos e que os nenos de Lalín, como éramos daquelas, pois fóramos aí as de Nicasio a coller froita, eso xa é imposible, xa non vamos poder recuperar, pero podemos facer outras cousas para que os nenos se sintan máis a gusto na nosa vila. Entón, esta iniciativa o que busca é precisamente eso, dar unha posibilidade de autonomía a nenos e nenas, independencia, e tamén unha iniciativa na que non traballamos só, senón que a Diputación de Pontevedra vai poñer medios para que os concellos que queiran participar nesta iniciativa teñan a posibilidade de contar con apoios. Por iso tamén creemos que un dos aspectos primordiais e necesarios é adherirse a esta posibilidade e empezar a traballar nesta dirección. E, polo tanto, creemos que é unha moción que, en certo modo, non ten moita discusión e que queremos que saia adiante, se posible, por unanimidade. Moi ben, polo Partido Popular. Hola, bons días. Ben, como
xa acabamos de escoitar polo señor concelleiro, pois, bueno, é unha iniciativa que se está levando a cabo en prácticamente a totalidade dos concellos da provincia. Bueno, sí, a día de hoxe, porque a presentación por parte a través da señora presidenta de Carmela Silva foi do 26 de xaneiro, o sea que estamos prácticamente a un mes. Só quero dicirche unha cousa, é unha cousa interesante que non dixen, perdona por... Nos presentamos o Lalín dos cativos no mes de agosto do ano 2015, é dicir, foi unha das primeiras iniciativas que presentamos. Non é, neste caso, nós non facemos seguidismo, realmente empezamos antes. Ben, vou a continuar ca miña intervención. Decir que a iniciativa non dubido, porque é ben certo que sí que xa habían avanzado, pero na exposición desta moción, pois, con todo o respeto, me atrevería a decir que é unha exposición pobre, porque é unha exposición pobre porque xa nos indican que se necesitamos máis ampliación, que nos dirixamos aos números do boletín da Cidade dos Nenos nos seus manuais. Isto teño que corrixilo, despois de escoitar as súas palabras, pois a verdade é que cambia, porque aquí nas súas palabras, pois efectivamente, xa se dirixe vostede ao ámbito que a nós nos interesa, que é o ámbito de Lalín, cousa que aquí na exposición de motivos da moción que ven ao pleno, pois non se fai ningunha descripción da situación local do noso Concello de Lalín. De aí que agradecemos a súa ampliación na súa intervención. Sin embargo, pois, bueno, a carencia da iniciativa local, pois, tampouco a vemos. Nos compartimos que é interesante dar esa opción a que os máis cativos, nenos e nenas, poidan ter un desenvolvemento e unha autonomía plena, e tamén compartimos e consideramos primordial que tanto os pais como as nais que necesitan ter unha garantía, ter unha tranquilidade de que os seus fillos e fillas que non corran ningún risco na calle. A nós parecenos unha iniciativa interesante, unha iniciativa que o noso grupo, por suposto, vai apoiar, pero sí nos gustaría, para manternos na nosa decisión de apoio a esta moción, que nos pudesen aclarar determinadas actuacións que consideramos imprescindibles para poderlo levar á práctica, como son proxectos moi puntuais nos pasos de cebra, iluminación, planificación dos camiños escolares, como alternativas para mellorar eses puntos conflictivos para que, xa me poño tamén como nai, quedarme con esa tranquilidade, e penso que sería o eco de todas as nais e pais, de que sabes que os teus rapaces saen da casa e que chegan sin problema ao centro escolar. Entón, botamos en falta que non se recollan esas alternativas nesta moción. Non escoito, non sei que... Non digo que o tenente alcalde que non ten rapaces. Bueno, pero supoño que unha responsabilidade como concelleiro, sobre todo nunha área tan sensible como é servicios sociais. Entonces, sí que nos gustaría que nos puderan avanzar un pouquiño, porque si se tomou a decisión de adherirse a este proxecto, consideramos que xa deben de estar faladas estas cuestións para poder leválo á práctica, senón non deixaría de ser acollerse a un plan da provincia e nada máis. E, por outro lado, tamén un dos puntos que aquí se recolle, que é o segundo punto, ademais de adherirse a este proxecto internacional, o segundo punto figura solicitar á Xunta de Galicia e á Deputación Provincial os apoios e axudas necesarias. Ben, correcto. Que axudas sería precisas requerir a Xunta de Galicia? Porque na presentación do proxecto, insisto, a súa presidenta, a señora Carmela Silva, pois fixo, na súa presentación, dixo que este proxecto que non supoñía ningún coste para as administracións locais. Podo lelo textualmente. A incorporación non supondrá ningún coste económico ni cuota para os municipios e é totalmente voluntaria e desinteresada.
voluntaria e desinteresada, pois, efectivamente, por suposto, pero se efectivamente non supón ningunha cuota, que non renunciamos a non instar a Xunta a solicitar a Xunta, pero necesitaríamos saber o que precisan para solicitar a Xunta. Ben, realmente di que... Perdón? Non digo que a incorporación é gratuita, é dicir, non nos van cobrar por participar na cidade del Bambini, é dicir, eso evidentemente non nos van cobrar unha cuota, eso é gratuito. En canto que me dís da Xunta de Galicia, bueno, ahora explicarei un pouquiño a planificación que temos. É evidente que isto é unha inscripción a un programa, non é un plan dese programa, é dicir, primeiro son os programas e logo deses programas salen os plans para executar. Nos últimos tempos estuvimos evaluando as necesidades de seguridade que hai no entorno, sobre todo, primeiro hai que empezar por onde máis nenos se acumulan, non? É dicir, por así dicirlo, é dicir, onde hai maior concentración de nenos. E iso está claro que son as escolas, é dicir, as escolas e os institutos. E entonces estuvemos verificando e estudiando que medidas farían falta, como algúns pasos de peón sobrelevados, como reductores de velocidade, como vallas de protección no entorno dos centros escolares. De feito, temos un plan bastante avanzado de que necesitamos, do que precisamos. É dicir, hai un técnico desta casa que nos está facendo a presupostación. É dicir, nos xa diseñamos. Evidentemente, non creo que sexa posible facelo todo isto nun ano, pero iremos avanzando. De seguro que imos ir avanzando porque temos toda esa vontade. Igual que toda a vontade, por exemplo, na Rúa Colón de limitar o tráfico, a Rosalía que se peche ou que a Praza da Igrexa teña máis seguridade a través duns volardos, ben debido a unha destas razóns, aportar maior seguridade a nenos e a nenas, pero tamén aos seus pais e as súas nais que están ali e poden descoidarse por un ratiño de atender a eses rapaces. Por lo tanto, sí que hai uns puntos, eu chamaría casi acupuntura urbana, é dicir, unha acupuntura urbana que permitiría, actuar neses puntos neurálxicos que nos poderían solucionar moitos deses problemas no desplazamento ou na seguridade dos rapaces e das rapazas. En breves días presentaremos un pouquiño onde se vai a actuar. Logo tamén creo que é importante o do Consello dos Nenos. E o Consello dos Nenos está claro que só se pode facer coa comunidade educativa. Bueno, por exemplo, se queres, se explico varios puntos, non? Para adiantar. Por exemplo, xa nun centro educativo, centro deportivos, temos aí un problema de seguridade moi grande no paso de Cebra do Arena. Un problema brutal. Pois aí estamos buscando solucións innovadoras que nos permitan solucionar a grave falta de seguridade que hai aí. Aí non podes poñer un paso de peón sobrelevado, porque interrumpes brutalmente o tráfico na arteria Lalín, pero si podes limitar máis o tráfico, e hai outros sistemas hoxe en día que a través de sinais luminosos que se activan incluso co paso dos peóns, pódense poñer en marcha e facilitar que haxa visibilidade, porque hai un problema non só de seguridade, sino tamén un problema de visibilidade polas noites, non hai suficiente iluminación. E non estou botando a culpa a ninguén, é dicir, as cousas vanse facendo e pouco a pouco vanse adaptando os tempos. Entón, ese sería un dos puntos que levaríamos a cabo, por exemplo, ese paso de peóns, pero tamén podría falar do entorno do pabellón municipal, é dicir, sí que están pensados eses entornos onde hai nenos e nenas, veredes tamén como na nova biblioteca, na súa adecuación do espacio exterior, pois vaise comer moito espazo o carril de circulación que pasa por diante, precisamente porque a planta de abaixo, que é onde se vai concentrar maiormente a actividade infantil, pois teña un espacio de seguridade onde nenos e nenas que saian desa biblioteca, por exemplo, salen dunha actuación ou dun contacontos, están ali xogando, que teñan un espacio de recreo e que permita limitar ese espacio de recreo do tráfico. É dicir, temos que traballar nesa dirección e, como ves, estou dando exemplos bastante concretos. En canto se pide o que se pide a Xunta de Galicia, está claro que a Xunta de Galicia ten as competencias de mobilidade de Galicia. Ten as competencias e ten, aparte, estradas autonómicas. Entón, solicitaremos actuacións nas estradas autonómicas, solicitaremos actuacións nas estradas provinciais e solicitaremos apoios para levar a cabo moitas destas iniciativas. Entón, eu creo que non é meterlle o dedo no ollo a Xunta de Galicia, nin máis nin menos, nin a Diputación de Pontevedra, o que queremos é que colaboren. Eu vou poñer un exemplo.
para que vexas que ás veces as administracións, cando se piden estas cousas, tardan tempo e non é tan fácil, por eso reclamo a Xunta de Galicia. Para poñer unha parada de bus escolar aí na corredoira, pois pedimos a Fomento e tardou moi poquinho en contestarnos. Pedimos outra aí en Carragoso, que é Estrada Autonómica, e levábamos 4 meses esperando, e ao final de 4 meses contestaron que como era sinal que íbamos poñer. Pois, home, de parada de bus escolar, non, o remitiño técnico vai volver a contestar. É dicir, que ás veces hai que pedir as administracións para que nos fagan caso, e sabedes que son as dúas do mesmo corpo político, é dicir, Fomento e Política Territorial, bueno, esa consellería, pois que a que ten competencia de mobilidade igual é demasiado estricta nesto, pero que vexades que xa estamos facendo cousas. E moitas gracias. Ben, aclarado, pola nosa parte, pues vamos a apoiar esta moción, que se cumplan eses 3 pilares, que é a participación, a autonomía e a tranquilidade para as familias, e o noso apoio á mesma. Moi ben, pois eu creo que non procede máis debate, porque vexo que hai un alto nivel de consenso do que me alegro moitísimo, como sempre. Procedemos á votación, votos a favor da moción, unanimidade. Seguinte punto. Moción do Grupo para impulsar e regular o voluntariado no Concello de Lalín. Pois ten a palabra a concelleira de Educación e Cultura. Hola de novo. Pois, ben, presentamos esta moción na que coa que queremos levar a cabo ou implantar un regulamento sobre o voluntariado que consideramos necesario para un concello como pode ser o de Lalín. Por ser, por unha parte, un dos instrumentos a través dos cales se poderá materializar aquilo que dende este goberno defendimos, non nun primeiro momento, é dicir, unha praxe política ao servicio da cidadanía e que, ademais, sexa esta que de forma activa poda participar na mesma. Entón, por estes motivos, traemos unha moción como a que tedes diante, non, para ser consensuada entre todos e para que así podamos colaborar no desenvolvemento do municipio. É un documento a través do cal, ademais, potenciamos a relación entre a administración e a sociedade. Como podedes ver na moción ou no regulamento en sí, pois as iniciativas que se van a levar a cabo a través deste regulamento, por un lado, regular o voluntariado, actualizar os datos do Concello como entidade de voluntariado, crear e potenciar unha oficina de voluntariado e elaborar un plan municipal, ademais de fomentar a construción de entidades de voluntariado. Nada máis. Moi ben, ten a palabra o Partido Popular. A quen corresponda. Paz, adiante. Bueno, pois novamente. Ben, o feito de presentar este regulamento aquí nos parece oportuno, porque todo o que propicie a participación da cidadanía na vida política, económica, cultural e social é o obxectivo de calquer sociedade moderna e democrática. Sin embargo, indicar que este regulamento está recollido basicamente na Lei de Galicia, na Lei de Voluntariado do 2011, pero nos gustaría facer varios matices. En primeiro lugar, decir que o Concello de Lalín xa ten viña desenrolando xa desde hai tempo unha actividade, un asociacionismo solidario. Mencionar desde aquí se axudou e se colaborou e se impulsou a Asociación O Mencer, a Cruz Vermella. Temos experiencias propias tamén dentro do propio Concello, como era o propio desván municipal, levado a cabo por persoas totalmente voluntarias dun xeito altruista, e desde aquí quero recordarlle e agradecerlle unha vez máis a súa tremenda implicación, que gracias a esas persoas que ali estaban se pudo poñer en marcha esta iniciativa que foi ademais modelo en moitas ocasións para outros lugares. E ademais tamén indicar que o Concello de Lalín xa figura tamén na Xunta de Galicia como entidade de acción voluntaria desde o ano 2002. Para nós, insisto, é fundamental que este isto regulado, de aí que nos parece oportuno que veña este regulamento, pero vemos unha serie de cuestións que sí que nos gustaría comentar. Por un lado, vemos que figura aquí como un dos puntos recollidos que se vai a dispoñer dunha partida orzamentaria para atender o seu financiamento.
hai escasas datas aprobamos os orzamentos e non sei se é por despiste, pero non aparece, pero están aprobados. Sí. Como dixaches a primeira do plural, non chegamos a ver unha partida específica para este programa. Por outro lado, tamén nos sorprende que se indique que sexa a propia Consellería de Benestar onde se vai a ubicar esta nova actuación e que vai a existir un equipo encargado de diseñar e de impulsar e planificar estes proxectos e, sin embargo, lemos que este plan será deseñado pola Xunta de Goberno. Entonces, vai a ser a propia Xunta de Goberno, quen vai a ser ese equipo que o vai a levar. E, por outro lado, tamén nos gustaría saber cales van a ser as líneas estratégicas de actuación, porque, mencionan os campos de actuación porque son os que están recollidos efectivamente na lei de voluntariado e non podía ser de outro modo, pero concretar esas liñas estratégicas. E, pola nosa parte, nada máis. Moi ben, Lara, non sei se queres dizer algo máis. Non, simplemente destacar por unha parte, é certo que hai aquí asociacións que podes convencer, Cruz Vermella, que fan un labor extraordinario no asociacionismo en xeral, non? É certo que iso é completamente indiscutible. Simplemente o que quería destacar neste sentido é que levar un regulamento como este é simplemente para, de alguna forma, que toda esa rede de voluntarios e voluntarias que queren traballar ou que teñen interese particular por levar a cabo algún tipo de labor en concreto, que se poidan ater a esa rede de voluntarios e voluntarias que pode sair deste Concello. Simplemente, porque, ao fin e ao cabo, se ben é certo que tanto o Mencer como o Cruz Vermella, o Desván ou incluso a Asociación de Voluntarios de Protección Civil contan co apoio do Concello, non saen dunha especie de ente que se valora, que se leva a cabo dende esta institución. Non? Iso por un lado. Por outra parte, en canto ao orzamento, sí que é certo que non está contemplado nos orzamentos deste ano, basicamente porque isto é algo que de aquí ao futuro se vai levar a cabo dunha forma máis concreta, non? É dicir, neste sentido, realizas este regulamento que hai en moitos outros municipios e que queremos levar a cabo aquí en Lalín, pero obviamente é dado como tivemos que facer os orzamentos este ano, non contemplamos unha partida para isto porque foi unha idea que estamos desenvolvendo agora. Iso por unha parte. Por outro lado, tampouco entendo demasiado iso de que está vencellado a Consellería de Benestar, porque sí que é certo que pode ser no regulamento que o está, pero ao fin e ao cabo somos todos os compañeros e compañeras de gobernos que levamos a cabo esta iniciativa. Vale que se vencella unha consellería como pode ser esa é porque ten máis sentido vencellar a unha, non se vai vencellar tampouco a todas. Iso por outro lado. Obviamente, todos os que formamos o goberno aquí estamos de acordo con levar a cabo unha iniciativa como esta. Por ese motivo se especificou así no regulamento. Nada máis. Ben, en relación a, seguindo a túa orden, entendemos entonces que estaremos xa en breve ante unha modificación de crédito. Entendemos tamén que cando se fan os orzamentos hai unha planificación e unha previsión do que se vai a levar no ano entrante, no ano de exercicio dese orzamento, e estamos a escasamente un mes desde a súa aprobación. Pero nada que decir, as modificacións son algo habitual e é algo habitual nunha corporación que é viva e aberta. Entonces, nada que decir, xa prevemos que en breve tendremos sobre a mesa esa modificación de crédito para poder amparar este programa. Polo que a miña pregunta sobre a Consellería está recollida no artigo, no punto 3 do acordo, creación e potenciación dentro da Consellería de Benestar e Servicios Sociais. Nada que decir, para min é a mellor consellería en calquer concello, pero tamén me gustaría, para min contrasta na moción, o punto 1, o Concello de Lalín elaborará con carácter anual un programa municipal de voluntariado. Este plan será deseñado pola Xunta de Goberno. No meu juicio, a Xunta de Goberno non está facultada para elaborar ningún plan. É o que eu me refiro.
a Xunta de Goberno está conformada por políticos. Os políticos creo que temos que dar as explicacións. Políticos, xente desa. Bueno. E entonces a iso me refiro, Lara. Logo que sea unha competencia e que sea un gusto de todos os que compoñen o grupo de goberno, totalmente de acordo, porque un voluntario, pois, hai que acceder á súa disponibilidade de tempo e acceder ás súas preferencias. Non lle podes impoñer ti ninguna actividade a facer. De aí que me refería, e o enlazo, que a miña pregunta 3, cal iban a ser as líneas estratégicas deste programa de voluntariado municipal. Bueno, E sin máis que decir, pois ante esta, nos apoiamos o programa de voluntariado e nos gusta que desde o Concello de Lalín pois que este regulado. Como vemos estas dificultades que acabo de expoñer, por esa razón nos vamos a abster. Pero todos ou todos, vale. Eu falo no nome do meu grupo. Somos un grupo coordinado e traballamos de forma conxunta. Moi ben. A mí parece unha iniciativa moi interesante. Xa te oín, José Antonio. Pareceme, eu penso diferente de ti, por certo. A iniciativa pareceme moi interesante. A verdade é que creo que é un bo traballo por parte da concelleira e creo que é moi interesante para este goberno, para o Concello de Lalín. Evidentemente, nós tamén estamos de acordo que tal como plantexamos os orzamentos, xa en campaña os diferentes grupos que conforman o goberno de integración, que se hai algo importante en este goberno son os servicios sociais, por eso incrementamos as partes de servicios sociais o que as incrementamos, non? Isto evidentemente. Modificacións de crédito, gustaríanos ter máis pulmón para poder facer moitas máis. O que pasa é que este ano temos que pagar un parking, a segunda parte, como sabe vostede, puido sair máis caro, pero ao final saliu como saliu. A verdade é que deixanos un pouco limitados por exercicio 16, cando sabemos que seguramente despois de negocialo duramente coa señora interventora, teremos máis pulmón financiero para no 17. Non? Pero, bueno, eu que quero decir que a moción é moi interesante, que, como non podía ser de outro xeito, respetamos moito a súa opinión e respetamos moitísimo a súa decisión do Grupo Popular de absterse. Non? Por lo tanto, procedemos á votación. Votos a favor da moción, votos en contra e abstencións Grupo Popular. Seguinte punto. Punto número 7, moción do Partido Popular. A primeira moción que está aquí. Unha solicitud para declarar o día 24 de febreiro como Día de Rosalía de Castro no Concello de Lalín. Adiante. Vamos outra vez. Bueno, xa saben vostedes que onte se celebrou en toda Galicia o Día de Rosalía, o 24 de febreiro. Non os vin onte nos actos de celebración, por certo. Onte non estive en Lalín, xa sabe que traballo fora de Lalín. Celebrei no meu centro educativo. Non digo, como decía Paz, que eran todos unha unidade de estilo universal, que tal, por iso podía valer. Cada un celebra donde pode. Vale. Xa vin que sí que en Lalín houbo algúns actos para celebrar este día. Entón, nós queremos sumarnos a unha iniciativa da Asociación de Escritores e Escritoras en lingua galega que están desenvolvendo accións de promoción e difusión da obra de Rosalía de Castro e por iso nos gustaría que o Concello de Lalín declarase o día 24 de febreiro como Día de Rosalía e ao mesmo xeito que se emprenderan e apoiaran a realización de actividades de promoción da súa obra que impliquen os veciños e veciñas do Concello e que se realicen actividades como lecturas públicas da obra rosaliana, o alumnado dos centros escolares tamén poden facer actividades e eso, darlle a este día un protagonismo especial a partir do ano que ven, claro. Este ano xa pasou a data. Sí. Castellanos de Castilla, tratade ben os galegos. Cando van como rosas, cando ven como negros. Non sei se alguén dos que está aquí ou algunhas das persoas que están aquí deberían recordar que estes mesmos versos foron recitados neste mesmo espacio, pero hai 2 anos. Por qué? Porque todos estes puntos que están presentados nesta moción se foron presentados hai 2 anos polo BNG. Unha moción que para colmo foi rexeitada. Iso por un lado, pero por outro lado, no 2012, o BNG presentou tamén unha moción para declarar o día 24 o Día de Rosalía, moción que foi aprobada, co cal o Día de Rosalía, dende o 2012, estáse celebrando como tal.
esta é unha iniciativa, efectivamente, da Asociación de Escritores en Lingua Galega que levan reivindicando desde 2011 e o ano seguinte levouse a cabo neste Concello. É dicir, que me parece un absurdo que 2 anos despois se presenten os mesmos puntos por parte do Partido Popular, puntos que foron rexeitados na moción presentada polo BNG. Iso por un lado. Por outro lado, obviamente, imos votar a favor unha moción como esta porque levamos a cabo ese tipo de actividades onte, Día de Rosalía, no que votamos de menos xente do Partido Popular que hoxe mesmo reivindica este tipo de actuacións que ni sequera comparten, ni sequera vale que cada unha das persoas que estamos aquí teñen a súa vida, as súas necesidades ou os seus inconvenientes para asistir a actos dese tipo, pero despois non veñen dando leccións para reivindicar unha persoa ou actos determinados que se levaron a cabo e no que ni sequera estaban presentes. Nada máis. Eu creo que cando vexo as mareas apoiar o BNG, penso que hai esperanza para este país. É unha cuestión da que me alegro bastante. Ese Senande ten esa palabra. Bueno, devo dicir que hai 2 anos non pertencía a esta corporación municipal, senón ben de seguro que apoiaría a moción. Agora sí que estou e gustaríame que xa que vostedes, o grupo do bloque solicitou fai 2 anos, agora supoño que estarán de acordo en que sí se aprobe e é o que pedimos. Que vamos a votar a favor, estamos dicindo. Moi ben, pois moitas gracias. Por eso, nada máis. Bueno, pois eu creo que a figura de Rosalía, xa decía antes nos actos, debería estar por enriba de ideoloxías políticas. Eu, incluso cando era militante do Partido Popular, escoitaba a destacados persoeiros, empezando por meu pai, facer referencias a Castelao, a Rosalía de Castro e tal. Eu discutía bastante con el sobre este tema, sobre o concepto de galeguismo e o que pensaría Castelao ou Rosalía de Castro de determinado tipo de políticas para este país do Partido Popular. Por iso sorpréndeme este tipo de iniciativas e agrádanme fondamente este tipo de iniciativas que teñen vostedes en este caso con respecto a Rosalía de Castro, nai das letras galegas e nai da nosa cultura. Por lo tanto, eu creo que estamos todos de acordo, benvidos ao carro de sumar con respecto a persoeiros como Rosalía de Castro. Eu creo que sempre de agradecer. Estamos a favor de facer este acto para declamar versos de Rosalía de Castro, nos que estou totalmente a favor, e decir antes de pasar a proceder que eu creo que o lóxico é recitar, son 4 frases nada máis de versos de Rosalía de Castro antes de votar a favor todos desta moción. Eu vou decir, decía o ela, pero vou non decir eu: pobre Galicia, non debes chamarte nunca española, que España de ti se olvida cando eres ai tan fermosa. Benvidos ao carro do que decía Rosalía de Castro. Procedemos á votación. Votos a favor da moción... perdón. Votos a favor... Dixen que a votación. Votos a favor da moción do Partido Popular. Votos en contra, ningún. Seguinte punto, por favor. Moitas gracias. Moción do Partido Popular para a creación de unha sala Xacobea no Pazo de Liñares. Adiante. Bos días outra vez. Con esta moción que presentamos, o que se pretende é engancharse a locomotora promocional que é o Xacobeo para toda Galicia. O feito de cederlle unha sala ao Pazo de Liñares, eu creo que entra perfectamente dentro do que é o Plan Director Estratégico do Camiño de Santiago para o 2015-2021. Hai unha serie de líneas de traballo e de líneas de actuación para poñer en valor o patrimonio. Non debería haber ningún tipo de problema para que unha solicitud deste tipo se recibise e se levase a cabo se ustedes o teñen a ben. Por iso presentamos a moción instando a esa cesión. No mandato anterior avanzamos algo este tema, fixemos xa unha primeira exposición en Liñares e quedaba por cerrar o que serían as pautas, o que sería o articulado dese convenio. O feito de ceder parte ao Xacobeo non debería supoñer ningún tipo de problema nin autonomía para o Concello de Lalín para, lóxicamente, xestionar o
o Pazo de Liñares. Eu creo que son todo ventaxas porque poder facer isto, o primeiro que vamos a conseguir é potenciar o patrimonio que está cerca do camiño, non seríamos os primeiros, de feito, outros concellos polos que pasan as rutas xacobeas xa o teñen feito, como pode ser no Mosteiro de Samos ou como pode ser, por exemplo, no Castelo de Xinzo, aunque aí queda moito máis a desmán para os peregrinos. Por iso, a ubicación que ten o Pazo a carón da Vía da Plata ou do Camiño do Sudeste, eu creo que sería fantástico para podelo facer. Este tipo de iniciativas, lóxicamente, axudan tamén a incrementar e a dinamizar tanto culturalmente como turísticamente a comarca e Lalín. máis ou menos máis da mitad dos peregrinos móvense por temas culturais, entonces estaríamos tamén ofrecendo algo a maiores, pero isto é unha aportación personal. Eu creo que o beneficio principal é meternos no carro promocional do Xacobeo, porque desta maneira o que conseguiríamos é que en todas as accións promocionales que fai o Xacobeo aparecería o nombre do Pazo de Liñares xunguido a Lalín. Despois, o tema da moción, o que se pedía, a primeira parte era xestionar esta cesión, a segunda parte fala do que sería o programa cultural, eu aí non teño nada que dicir, eso polo menos o que tiñamos avanzado é o Xacobeo quen o ten feito xa e quen o manda aos concellos. E tamén, aunque aí na moción non o puxemos, hai unha línea estratégica dentro do plan do Xacobeo que é para a sinaléctica. Entón, a min pareceme fundamental tamén que o propio Xacobeo, no que é o percorrido antes de chegar á Vía da Plata, antes de chegar en Prado ao Pazo, que señalice o Pazo de Liñares, pero que o faga o Xacobeo porque entraría tamén dentro das súas competencias dese plan estratégico. Ese é o motivo de que vostedes consideren un pouco que se avanzou, se lles parece oportuno, aprobalo e leválo a cabo. Creo que imos facer, pero vai no defender o señor Vilariño. Sin que sente precedente, imos apoiar esta iniciativa. En todo caso, parecenos ao final a súa exposición a que máis relevancia ten, non? E a que nós máis valoramos para dirixir o noso voto afirmativo, que precisamente entrar na promoción do que é o Xacobeo. A moción está ben e nós, desde logo, nos meses que levamos non seremos sospeitosos de non apostar moito polo camiño nas súas diferentes vertentes, supoño que moito máis que ningún goberno anterior. E, en todo caso, unha cuestión que a nós tampouco nos move a ortodoxia nos temas do camiño, nos temas religiosos, por chamalo así, a min personalmente non me move nada, por certo, pero en todo caso sí importancia económica, cultural, etc. E nese sentido sí que entendemos que encaixa perfectamente dotar de contido o que é unha sala e que efectivamente non tería ningún problema que xa se está facendo, de feito, coa Diputación, no propio Pazo, e que efectivamente viría a dotalo de contidos. Xa se está facendo, quero dicir, xa se facía, hoxe, quero dicir, xa hai unha exposición ali, que, por certo, tamén lle adianto que non la reclamaron hoxe a primeira hora, non sei se é coincidencia por parte da Xunta ou non, pero que en todo caso, se é unha broma, quero dicir, claro que é coincidencia, non quero con isto acusalos de nada, e que levaba aí, non, é unha broma, pero que é certo que hoxe curiosamente a reclamaron e non nos facíamos longuis para mantelo o máximo tempo posible, como é evidente, en todo caso, quero dicir que eso xa se está producindo, non? Unha cuestión tamén, poñen aquí en dúbida, non? Na exposición de motivos, se non vaille mal, o tema do laboratorio Castrexo e tal, xa saben vostedes que ali xa está funcionando. E pois hai unha dúbida, en todo caso, que é a seguinte, non? Por concretar, no punto 2 pon que o Concello non negocie cos xacobeos, non?
Bueno, o Concello de Lalín pedirálle, o que cambiaría é pedirlle que asuma a sinaléctica. Non vamos negociar a sinaléctica, que asuma a Xunta de Galiza. É que hai... Nos non vamos negociar a sinaléctica cando asumen eles. E pois hai outra cuestión que é a dúbida que temos, non? Porque na exposición de motivos, din textualmente, unha proposta que acadara un alto nivel de consenso cos responsables do Xacobeo. Agora, eso depende da Dirección Xeral de Turismo. Claro, a ver se vamos chegar ali, cando probemos isto, e nos atopamos que xa non existe ese alto nivel de consenso, por iso quero que tamén concrete neste pleno se é, vamos, boas palabras ou é certo o que vostedes din textualmente na exposición de motivos. E, polo tanto, tamén os convido a que cando teñamos esta reunión máis cedo que tarde coa directora xeral, pois aproveitemos tamén para trasladarlle isto, non? Do que nós estamos completamente de acordo. José Antonio, sí. Vale. Ben, a ver, eu contolle as negociacións hasta onde chegaron. O director do Xacobeo de Galicia estuvo aquí en Lalín, falamos con el, pedimoslle, puxémoslle encima da mesa asinar este convenio para ceder esa sala e empezar a expoñer. De feito, máis ou menos cando foi o cambio de goberno, a semana seguinte, cando se inaugurou esa primeira exposición, de feito, eles o gesto xa o fixeron, que xa mandaron o material para expoñelo. Despois, o que é o convenio en sí, a asinatura do convenio, pois está sin facer, quedou aí. É dicir, máis... Eu creo que mellor predisposición por parte do Xacobeo que xa mandalo e preparalo e telo aí, pois non deberíamos dudalo. Pero, bueno, eu falolle polas xestións que fixen eu. Despois, dicirlle, referente ao que falaba vostede do tema da sinaléctica, eu teño claro, é dicir, hai unha liña de actuación no plan director que fala de sinaléctica no Camiño de Santiago. Entonces, bueno, pois aproveitar tamén, xa que van expoñer ali, que fagan ese panel informativo, que o asuman eles. Eu entendo que sí. Eu creo que, falo por min, non sei, é dicir, eu non teño ningún tipo de problema en acompañalo a vostede, se era o que me pedía, pero... Non é compañía. Eu digo, cando vayamos á reunión, polo tema da internalización do un pouco machista, nos estamos encantados, entendes, de tratar este tema tamén. Claro, por eso digo. Eu creo que hago para Lalín. Non, agora depende directamente de... E a súa máxima responsabilidade agora é a directora xeral. Claro, sí, claro. Pero se a directora xeral di que sí, xa está. Nos encantados. Perfecto. Eu tive a posibilidade de ter dúas co xerente do Xacobeo, Rafael Sánchez, e a verdade que teño a mellor consideración dele e do seu espírito constructivo. Quero dicir que sempre se puxo a disposición de Lalín para mirar o que fixera falta e en ese sentido estou convencido que nos vai a botar un cable. É que eu creo que para eso non necesita, eu vou onde con usted, pero creo que non necesita para nada, porque Pero non, vamos a ver, partindo da base do que acabo de decir do xerente, se queres acompañar o concelleiro, nos agradecemos. Sin problema ningún. É que é de sentido común, porque a ubicación do Pazo cae a carón do camiño. Pero non estamos de acordo. E teñen cedido salas. Nos chamamos e que nos poñan día para asinar o convenio e vía. Que falamos e xa está. Por nós non hai problema. E teñen cedido salas que quedan moi a desmán. E o que fan é bailar cos peregrinos, pero que aquí queda perfecto. Cando vayan xuntos teñan cuidado coas fotos. Digo, pois, non vai a pensar coas fotos. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor da moción do Partido Popular. Outra máis. Isto non sei se é récord da historia do Concello de Lalín de mocións por consenso. Señor Crespo, pregunto, non sei. En absoluto, porque temos tido plenos onde só ten habido dúas mocións e aprobáronse por consenso, por tanto, 100%. Pero de mocións aprobadas da oposición levamos nestes meses máis que nos 12 anos anteriores. Pero a diferencia sabe cal é? Eu nunca estive. A diferencia... No, pero... Moitas. A diferencia é perdón.
Para o próximo pleno traigo un Bueno, estudio vamos a ver, desos. eu creo que é un debate absurdo, eu creo que estamos todos encantados deste nivel de consenso que temos. Digo que a diferencia é E vou para os sustancial. veciños e veciñas de la lei, non entendo. Hai unha ninguna diferencia que é a primeira vez que son alcalde, señor Crespo. O sea, que diferencias non hai ninguna. Por eso. Pasamos a seguinte punto, se les parece. Moción do Partido Popular para incrementar a cardioprotección dos veciños do Concello de la Lei. Pois teñen a palabra. Bueno, bos días. Traemos aquí unha proposta que, bueno, creo que a xustificación de por que se trae é amplamente conocida, aínda que me gustaría que fose máis, de as víctimas que se producen por problemas cardiovasculares e por morte súbita. Entón, non me vou a estender en datos nin en este tema, senón máis ben nos antecedentes. No ano 2000, Galicia foi a comunidade autónoma pioneira en lexislar o uso do desfibrilador por persoal non sanitario. A partir dese momento, nese mesmo ano, instalanse os desfibriladores en todas as ambulancias. No 2013, por parte da Deputación de Pontevedra, adquírense 80 desfibriladores e 3 deles veñen para Lalín. Estes son colocados no Lalín Arena, no Manuel Anxo Cortizo e no pabellón municipal. Neste mesmo ano, no 2013, unha vez instalados, levanse a cabo uns cursos de primeiros auxilios e de uso do desfibrilador a 16 persoas, que no ano 2014, en decembro, se estende a 40 persoas e se lle fai o reciclaxe a estas 16 que o habían feito no ano anterior. Estas 40 persoas incluyen o persoal da Policía Local e traballadores municipais. Visto que xa se deron os primeiros pasos e que xa a cousa está un pouco encamiñada, aínda que como sanitaria creo que ten que avanzar moito máis, sobre todo a concienciación por parte da cidadanía. Nos traemos unha proposta que sería, básase en 4 vertentes, basicamente, que sería, por unha parte, o incremento de medios, instalando novos equipos, que habería que facer probablemente un estudio de onde serían máis idóneos a súa colocación. Apostamos, por exemplo, por un no coche da Policía Local, xa que ten esta formación, é un pouco irónico que teñan a formación e non dispoñan do desfibrilador, e probablemente tamén no auditorio. Por outro lado, a formación, que é moi importante, por un lado, facer os cursos de capacitación na utilización dos desfibriladores para estendelo ao maior número posible de persoas, non só aos traballadores ou a Policía Local e demais, senón tamén a toda a cidadanía que así o quixese facer. E, por outra parte, tamén a correcta reciclaxe de aqueles que xa se fixeron no ano 2014. Outra vertente sería a concienciación e a información. Céntrome en 2 ámbitos, que sería nos centros educativos, tanto con xornadas e concursos, como nos locais sociais no rural, para achegalo ao rural, que sería a zona na que máis se precisa, tanto de primeiros auxilios como de prevención. E, por último, crear eventos cardioprotexidos, que sería dotar aos eventos máis multitudinarios de Lalín da certificación de evento cardioprotexido. E cito entre eles a Feira do Cocido, a Festa dos Carballiños, a Romaría do Corpiño e a Festa da Nosa Señora das Dores. Desta maneira, o que queremos é que se garanta unha atención rápida e eficaz en caso de urxencia, que creo que todos vemos non a diario por sorte, pero case, que é moi necesario. E por eso presentamos esta proposta. Moi ben, señor Teniente Alcalde. Ben, a moción moi interesante, como plaxio non está mal. Non está mal porque, bueno, evidentemente isto iba no noso programa electoral, está no pacto de goberno, está bastante ben, pero, bueno, facer algunhas puntualizacións, evidentemente, no 99 aprobouse o decreto de desfibrilación en Galicia, non todas as ambulancias de Bandea, só de Bandea as ambulancias da Red Sanitaria de Transporte Urxente do 061 de Galicia. Por tanto, non veña a ser máis que un 20% das ambulancias galegas as que están obrigadas a levar Bandea. E ti mesmo dixeches o que se fixo nesta casa, eu agradezo os esforzos previos, pero dixeches, primeiro son colocados os desfibriladores, e unha vez que temos os desfibriladores, formamos a xente. Non, isto é o revés.
dilo ti. Foi en mesmo. Eses que se colocaron, sei eu, porque me tocaron a miña nena. Sí, oiche, e están... Fixo os cursos no momento, non a tiña todo, e fixo os cursos no momento anterior a recoller os afaros. Bueno, pois ela dixo de outro xeito, Vale, disculpa. dixo de outro xeito. Non o digo, por eso non ten sentido. Foi unha cuestión agora de linguaxe. A colocación, como De ben linguaxe non De é... redacción, non. É máis de semántica, pero bueno... como ben dixeche, Seba, foron colocados. De xeito que incumplen o Real Decreto, sabes que o decreto fixo no 2000, no 2005 sale un novo, non é Real Decreto, que é un decreto da Xunta de Galicia, sale un decreto da Xunta de Galicia no ano 2005 que regula o uso de desfibriladores por personal non sanitario, a súa instalación, e incumplen todo o decreto, é dicir, non están nin ben sinalizados, o sea, que non son os responsables, non se fai un mantemento adecuado, e o reto a día de hoxe é entrar nas instalacións que ti dis e a ver onde están. Agora é responsabilidade miña facelo, pero que nunca foron sinalizados adecuadamente. De feito que están sempre de espaldas ao público ou incluso baixo chave. Unha das principais inconvenientes é que todas as sociedades científicas recomendan justamente todo o contrario. De feito que digo que está incumprindo o decreto da Xunta de Galicia. Tamén pos aquí no corpo da tua moción que dice con novos medios e persoal sanitario. Bueno, eu entendo o teu descoñecemento, pero o señor Montoro hai tempo, hai 3 anos, que lle quitou as competencias de saúde dos concellos. E eu, como lle diga aquí, o señor interventor, o señor secretario, que quero contratar unha enfermeira, pois valles entrar a risa, como se está entrando, porque evidentemente eso non é posible a día de hoxe dentro do Concello de Rei. Entendo que te refires pois, a posibilidade de, en momentos puntuais, poñer persoas que se tengan no Concello de Rei para incrementar as medidas de protección existentes con novos medios e persoal sanitario. Refírese ao evento cardioprotegido. Sí. O sea, falamos de casos moi concretos nos que non se dispón. Ti dis que o Concello de Lalín para incrementar medidas de protección existentes con novos medios e persoal sanitario. Evidentemente, contando con equipos de reanimación e persoal sanitario propio, pon aquí, propio, do Concello de Lalín, para este tipo de eventualidades. Evidentemente, non imos contratar médicos e enfermeiras, porque hai unha festa un día en Viratuse e outra en Corpiño. Entón, salenos moi caro. Eso pasa. Cas? Pero que entonces contratamos un médico e unha enfermeira para todo o ano para terlos pero que non se voluntarios, trata unha posición xa. Primeiro que é imposible. Para ese día, pero entonces é personal propio, non é propio. Non é personal, claro. Vou facer aquí unha consulta. Unha asistencia técnica para algo que non temos competencias, me está dicindo? Bueno. Hai empresas privadas que lle facilitan. Sí, pero para... Claro que sí, que se pode facer para outras cousas. Pero entonces non é persoal propio, sí. A ver, persoal propio ou impropio, persoal, se ti un contrato... Bueno, non é propio, é impropio. Pero a moción que pon... A moción que pon... Pon sigamos. persoal propio. Pon persoal propio, que non... Literalmente, non? Vale, claro, que... Sigamos. Eu non lles quero decir que preparen ben a moción, pero a moción pon literalmente pon propio. Porque as súas levan os mesmos gazapos, entón quedaría moi mal que non o pedise. Moi ben. Exactamente os mesmos, sí. Entonces, o que quero dicirles é que, sí, é certo que en algunhas destes eventos se chaman dispositivos de riesgo previsible, debería contar con eso, pero non creo que sexa en todos eles o Concello de Lalín quen ten que sufragar eses gastos. Por exemplo, a Romería do Corpiño, no momento en que está a xente na igrexa, que hai unha gran acumulación de xente que vai a unha romería a adoración de culto, eso non creo que sea o Concello de Lalín quen ten que sufragar eses gastos. Será a organizadora dese evento, que é a igrexa, quen ten que sufragar os gastos nese evento. Realmente as competencias que temos a día de hoxe en saúde nos permiten, en certa medida e así sui generis, facilitar a seguridade nos espazos públicos propios do Concello, nas instalacións do Concello, nos edificios, como se fixo, é dicir, pois está ben no Lalín Arena, está ben no pabellón, é dicir, está ben pensar neso, está mal desenvolto, pero está ben pensar neso, no campo de fútbol, evidentemente neste Concello, está na Casa Consistorial, que é un lugar moi transitado, e algúns outros puntos máis que no futuro pois habería que prever. Pero, dende logo, pois,
Nós creemos que isto é posible facer o mellor. Hai puntos da moción nos que evidentemente estamos de acordo, non vamos estar de acordo cando fomos nós que nos presentamos. Está claro que sí. Tamén quería dicirche que, bueno, que ese plan está aquí, vale, xa está feito. Vale, decir, eu digo, vou facer as cousas e falas. Entón, aquí está feito. Logo deixo unha copia por si queredes aportar algo. Este plan ten fundamentalmente 3 eixos. O eixo principal é a formación. É dicir, máis que actuar con desfibriladores ou colocar desfibriladores, o máis importante é que a xente coñeza a cadea de supervivencia. E logo que nos edificios públicos, pois sí, teñamos deas nos casos que sea necesario. De feito que, ademais, eu creo que ten que cambiar a legislación, porque non se precisa a formación que se está pedindo a día de hoxe, e calquera persoa da rúa mínimamente formada, nin eso pode facelo. Teño un vídeo grabado da filla dun compañeiro meu de 3 anos con desfibrilador, onde lle damos o desfibrilador un muñeco, e facía todo perfectamente. É dicir, como método instructivo para poñer alumnos en clase. É dicir, que eso é moi simple. Primeiro eso, logo a instalación de ideas, e logo sí, pois tratar tamén non só actuar polo lado da asistencia cando as cousas van moi mal, porque isto estamos falando da parada cardiorrespiratoria, senón tamén actuar previamente, sobre todo cos enfermos cardiovasculares, polo menos tratando de fomentar o seu asociacionismo. As asociacións de enfermos cardiovasculares funcionan moi ben, porque son enfermos, como ti ben sabes, que teñen moito medo. É dicir, que teñen medo, que teñen claro, porque isto non avisa, non é como outras dores. Tienes un enfermo crónico, pero ás veces non tes o aviso de cando vai vir o apretón, por así decirlo. Entón, bueno, pois, isto permite facer esas asociacións, pois, participar en accións formativas, eso sí, dentro das capacidades que temos hoxe en día os concellos. É dicir, que se Montoro nos quitou as competencias de saúde, e igual non fallou en algúns casos, ainda que debeu deixar algunhas cousiñas, igual que nos quitou as de servicios sociais, e iso é inconcebible, pois eu creo que adaptarémonos, eu creo que ese plan vai nesta dirección. De feito, especifico claramente que é dentro do noso marco competencial, do pouquiño do resquicio que nos queda, porque non nos queda moito resquicio para facer isto. Algo máis? Sí. Bueno, por unha parte, decir que eu descoñezo, ainda que vostede me quere tratar de que descoñezo moito máis do que descoñezo, algunhas cousas recoñezo que non as conozco, non sei exactamente como están, si sei que xa se usou algún deles en algún momento, por desgracia, o sea que tan escondido non debe de estar, e por outra parte... O persoal sabe onde está. Algún persoal, que eu fixe unha enquisa entre o persoal, e preguntei, ti sabes onde está o desfibrilador? E moitos deles dicíame que non o sabía. Isto digo sin ánimo de... Sí. É así. Eu pregúntome... Ti sabes onde está? Eu pregúntome... Entra na piscina e dá volta de atrás e está. É que o personal sabe onde está. Non todo. E ti sabes o que pasa no pabellón, non Pincho? Continúe. Pincho, deixa continuar a concelleira, por favor. A túa compañera. A miña pregunta é que, levando 9 meses no goberno, sendo un persoal sanitario que che toca tan de cerca isto, sorpréndeme que gravemos vídeos coa temperatura da auga e non houbera tempo para poñelos entón ao día. É simplemente unha apreciación. É que 9 meses estamos falando de vidas. O que pasa é que creo que... De vidas? De bebidas, dixo. Vamos a ver. Que nivel, Dios mío. Ti tens que pensar unha cousa. É dicir, por moito desfibrilador que poñamos, e sabe lo mellor que hai, por moito desfibrilador que poñamos, hai unha rede de transporte sanitario urxente, hai unha ambulancia con desfibrilador a 3 ou 4 minutos de cada un deses centros. Claro que melloramos con eso, pero non, se alguén se morre la limpo polo uso do desfibrilador, non é directamente culpa do Concello. En segundo lugar, tal como deixaste a arena, hai moitas máis prioridades que esa. E dicho un sanitario, hai prioridades previas a eso. Asegurocho. Porque se queres falamos da seguridade da arena, nunca houve un plan de evacuación da arena, é dicir, fai sacar a cocidos sin un plan de evacuación. Non está diseñado. Bueno, sí, pero... Falou de plan de evacuación, non de rapidez, de cronómetros. Podo continuar eu coa miña... Por certo, ese plan de evacuación que é por unha escaleira que dá nun muro. Sí, tamén. Bueno, continúe. Perdón, continúe, sí. Continúe.
Vale, eso por O que un lado... se non nos gusta é toparnos con muros, eso sí, Por outro, nas escaleiras. por outro lado, decir que si xa hai un proxecto, non sei si lles pasa o mismo que co do voluntariado e demais, vamos a falar de dunha segunda modificación de crédito, si van a... Non hai ningún orzamento presupuestario para levar a cabo ninguna destas, nin de formación, nin de outra cousa. O orzamento da formación é moi simple. O formador telo diante. Non fai falta contratar a ninguén. O formador é bastante garantía. En canto aos medios... Instructor polas principais sociedades científicas que hai na materia. O Consejo Europeo de Resucitación, sí, pero hai cousas que sí que son as miñas, a algo saberei desto. Por outra banda, non hai que modificar crédito para eso, porque hai un plan de investimentos da Diputación onde imos pedir algún dos materiais e logo cada pouco, como ben dixeches, no corpo da moción, pois salen subvencións de algunhas administracións que se poden aproveitar, igual que se aproveitou por parte do Concello de Lalín, neste caso. Bueno, eu creo que... Non entren... Hai intervencións, pero non entramos... Remate cando queira. Si, estamos... Estamos dialogando, creo que están contando as intervencións. Perdón, señora concelleira, déixeme dirixir o debate, se é tan amable. Déixeme... Me deixe falar... Señora concelleira, escoite ao presidente deste pleno, xa sei do seu carácter moi... que lle gusta a festa, xa o sei. Vale, pero eu estou retirado dese aí tempo, señor Crespo. Que lle gusta volcánico, que lle gusta a festa, vale, non é insulto. Señora concelleira, remate a súa exposición e despois non entren en debate, por favor. Se é tan amable, se é capaz. Se é capaz. Vale, si por favor non entran en debate comigo e me deixan acabar. Eu non entro en debate con vostede. É que estamos... Señor Crespo Iglesias, vostede non é o alcalde. Fágame caso. Nicolás, non tes a palabra tampouco. Fágame caso, señor Crespo Iglesias. En este momento non é o que dirixe o pleno tampouco. Entón, chega vostede. Vale, entón, eu quero deixar claras varias cousas. Eu sei que cree, non sou consciente que cree que sí, pero deixeme dirixir. Si estaban incumplindo. Si vostede leva aí 9 meses, creo que debería haber feito algo. Si vostede sabe que a reciclaxe de esa xente que fixo o curso debería haber sido xa, pasou o tempo desa reciclaxe e non se fixo, co cal a min dame que pensar que se está deixando un pouco de lado, aínda que agora me presente un proxecto unha vez que nos salimos con isto. Por outra parte, dicirlle que para plaxialo, antes a idea teria que ser súa, e creo que tampouco é súa, antes vostede teria que plaxialo de alguén tamén. Creo que canto menos non me infravalora a min, sino que infravalora os seus compañeiros profesionais docentes. Igual non teño a experiencia que ten vostede, pero si tuve formadores suficientes como para saber da importancia deste tema e para saber que é necesario mellorar certas cousas. Entón, eso por outro lado. Entón, creo, sinceramente, que vos estades, non sei, identificaría este goberno como algo que pasa en moitas casas, que é o de fai isto, xa ia agora. Entón, aínda que eso este aínda que eso este no pacto de goberno e aínda que eso este no seu programa electoral, para min non me chega con eso. Eu quero feitos. E eu estou aquí como oposición para intentar que isto se faga. Para min é unha prioridade e por eso o traigo aquí. Considero que eso non é ningún plaxio, nin debo ruborizarme por considerar que isto é importante como para meter un pouco de presión para que se leve a cabo. Moi ben. Adiante, señor Tenente Alcalde e formador. Por certo, se queres axuda dunha humilde... Non me ruborizo. Veña, eu tamén te axudo. En outras cousas sí, pero nesto non me ruborizo. En canto que dixeba, é evidente que hai que facer estas cousas, pero eu me pregunto se ides mirar todo o programa de goberno e cada pouco ides estar unha moción, porque ainda non está feito, non? É dicir que o que denota tamén que o Partido Popular, que non levaba no seu programa, pois tiña un programa nimio, vano, que non aportaba nada aos cidadáns de Lalín, solo o habitual, maquetas e grandes investimentos. Era para gobernar, non era para ser oposición, acordo. Que tiver a mitad do goberno. Pois mira, nós, que era para ser oposición, según dicider vos, e mira que hai un programa que hai que cumplir. Cambiache desa mitad porque non valíades para ser oposición. De todos xeitos, si tan preocupados estades desde... Por favor, señor Crespo, por favor. Sí.
Adiante, veña. Mira que risa lle dá, parece Joker. Parece o Joker, manda. Bueno, veña. Bueno, a ver, sin ofender, Tásenos indo das mans. Veña, adiante, por Veña. favor. Por así dicilo, vostedes está moi preocupada, verdad, de que isto se faga, non? Eu tamén, é certo? Igual ás veces hai que actuar un poquinho antes, é certo. Pero eu estou máis preocupado polo que acorda en xeral este pleno. E alá polo mes de agosto, este pleno acordou solicitar unha ambulancia medicalizada á Xunta de Galicia. Pois non se deberon mover ustedes moito, porque a Xunta de Galicia denéganos a ambulancia medicalizada. Polo tanto, maior preocupación... Xa non la delegaron nos Nicolás. Xa, bueno... Entonces... No, por favor, no. No, déxame falar a mí que... Usted sabe como son os procedimentos nos plenos, vale? Xa tivo o seu turno. Faltanse para todos menos para min. Perdona, aquí hai dúas intervencións e xa está. Garda algo para o final. Oyer, garda para o final. Eso digo. O cerro de debate o teño eu. Vale, de un punto de vista tal, e non o quero facer, vale, o sea que, por favor. Pero cantas veces interveu? Non me diga, é que vamos, veña. Cantas veces interveu? Veña, rematen esta moción, por favor. Aquí está. De verdad, é que... É unha amnesia brutal. Unha amnesia brutal. Pero bueno, quero decir que está ben preocuparse por isto. Eu estou de acordo porque son unha das persoas que máis se preocupa por isto. Pero tamén me preocuparía por isto. Por certo, cando aprobamos esta moción, eu dixenvos que tiñamos que mirar o millor. Temos que mirar o millor. De feito, bueno, pois, ahora, nesta ambulancia, haberá que pensaremos, cal é o recurso que mellor se adapta ás solucións de la LIN. Cal é o recurso. Dende logo, está claro que a Consellería de Sanidade fixo caso omiso a petición por unanimidade do Pleno do Concello de la LIN, incluso apoiada polo PP, que é o goberno de maioría absoluta da Xunta de Galicia. Entón, bueno, pois, non vexo que votades unha mão nesto, como non vexo que votedes unha mão na construción do Centro de Alta Resolución, porque pasan os meses, pasan os anos e non temos nada. Vale, simplemente con referencia ao da ambulancia, creo que eu ese día non estaba nese momento, pero... É culpa de que non estivera, se non xa se solucionaba. Por favor, non entre en debate, ten vostede un minuto... Creo que ese día vostede mesmo falou da posibilidade da inviabilidade de ter esa ambulancia. Por favor. E creo que como profesional, docente, sanitario, e sendo mellor, sabe que moitas veces tendo os mellores sanitarios a 20 minutos... é mellor ter alguén formado a 10 minutos que os mellores sanitarios a 20 minutos. O sea, que ti estabas en contra da moción. Non estou en contra da moción. Como vou estar en contra da moción? Entón, que dis? Estou a favor da moción, pero estou a favor de que hai cousas... cousas... Pero estás en contra de que veña a ambulancia. A ver, eu estou a favor de que veña a ambulancia. Estou a favor de todo o que poidamos facer. Só digo que non pidas solamente para fora. Eu estou totalmente de acordo. Pedimos a ambulancia. Eu son a primeira que vou a pedir. Pero vostedes fagan dende aquí o que poidan facer a nivel de formación, porque vostedes sabe que é moito máis importante, que está totalmente demostrado por estudios. O único que vexo é a parte de que entendo a súa moción, e pareceme ben, que xa o concelleiro responsable da área ten un plan diseñado que entendo que pola súa capacidade será axeitado para o que necesita o conxunto da vecinanza da LIN, non? Estarei atenta que se leva a cabo. Claro, estou seguro que vai estar atenta, atentísima. Procedemos á votación deste punto, por favor. Votos a favor da moción do Partido Popular. Votos en contra, Grupo de Goberno. Queda rexeitada. Por unha que rexeitamos tampouco se... Adiante, seguinte punto. Moción do Partido Popular sobre o proceso de peatonalización. Peonalización. Teñen a palabra. Ahora dame a palabra. Acabo de decir, pensei que sería paz. Eu prefiro a paz porque ten un espírito máis constructivo nas súas exposicións. Non se preocupe. Pero se ten que ser, non teño nada que decir. O que vostede prefira, dame exactamente igual, como comprenderá. Só faltaría, vostede, claro, o que prefire vostede, ao mellor non é o que preferimos o noso grupo. Bueno, hombre, non desmerezca a súa compañeira, por favor. Non desmerezca a súa compañeira, señor Crespo. En primeiro lugar, como non pude falar antes, cando quixen fazer uso da palabra, pero non me dou, dentro destes novos tempos de política, parece ser que funciona así, solamente habíamos quedado no último pleno, que as mocións
foi un Cíñase, compromiso do se alcalde. tan amable, cíñase Non, pero é unha cuestión de orden. Cíñase á moción Vale, moi ben. e combínolle en unha xunta de portavoces a falar este tipo de temas. Se tan amable. Xa me vou a ceñir a eso, simplemente que o que pido unha vez máis é que se poña un punto por cada moción, como é perceptivo, é dicir, que se poña un punto. Non sabemos, nós temos aquí unhas mocións nun bloque. Señor Crespo Iglesias, o goberno de Lalín non ten culpa dos seus problemas políticos, non digo persoais, políticos de amnesia. No. Vale? De como funcionaban vostedes. Perdone, non temos si o acordamos no último diso. pleno. Siga vostede, por no favor. último pleno acordamos que viñeran os puntos no orden do día, cada moción un punto, solamente eso. Adiante. É unha cuestión de orden. Acordámolo con vostede. Adiante, por favor. Así que quen ten amnesia vostede. Continúe. A diferencia que non pude falar antes das mocións que nos aprobamos mocións da oposición cando non nos insultaban e era de razón. Cando era de razón o mellor o fondo. A ver, señor Crespo Iglesias, é que non lle quero chamar pesado porque non está ben. preocupe, Non lle quero chamar así. Se eu vou falar... Non lle vou chamar. Cíñase, por favor, ao punto da moción. Vostede sabe mellor que a min como funcionan os plenos. Se empezamos aquí a falar, tal, eu sei que a vostede gustaría estar aquí hasta 7 da tarde, pero en esta casa temos moito que traballar. Entón, por favor, cíñase a moción. Se tan amable, tan amable. Xa sei que vostede moi traballador leva demostrado ao longo da súa vida. A moción sobre o proceso... Señor Crespo Iglesias, doulle a Deixe-me posibilidade falar... de que rectifique se quere este insulto persoal que eu creo que é innecesario. Non é ningún insulto persoal, pero non, eu creo que é innecesario. Non insulte vostede aos demais, porque chámanos a nos vagos, da por igual, favor. Da igual, adiante, veña, señor Crespo. Para que vou a perder o tempo con vostedes, se total, despois... Ten razón. Veña, adiante. Se vostede cree así, pois está no seu dereito. Nós nas mocións non insultamos a ninguén, a diferencia de vostedes. Por eso nos aprobamos. Algunos, non todos. Non todos. Nos presentamos aquí unha moción sobre o proceso de penalización porque foi un guiri e donde, como sempre, vostedes lle queren botar a culpa aos demais. Vostedes son como nenos que van andando pola rúa, que tropezan, e cando caen e levan nos fuciños, miran para atrás e o primeiro maior que aparezca ao lado deles botanlle a culpa, por culpa túa. Ben, eu podo entender que neste proceso, no que nós o intentamos, polo tanto non estamos en contra, que quede claro, porque no seu momento nós fixemos aos medios oportunos para que Lalín tivera o centro peonalizado desde a Fonte dos Cabalos hasta Pintor Laxeiro e dende a rúa o que é a Plaza da Iglesia e máis a rúa Colón hasta Ramón Aller para que esa cruz estuvera peonalizada. Fixemos as obras, buscamos os cartos na Xunta, que o traballo nos dou, buscamos os cartos na Deputación, que tamén nos dou o seu traballo, e o resto puxos o Concello de Lalín. Fixemos o máis difícil, que é facer as obras. E logo quixemos peonalizar, e non tuvemos consenso cos veciños. Habíamos dito naquele momento que non se penalizáramos eso sempre cando houbera un amplio consenso. Obviamente ese consenso, pois, non houve naquele momento motivo por o que sin deixar de que cando se poida se penalice o deixamos encima da mesa. Eu creo que para lograr unha penalización, que é o que pedimos nesta moción, podería lograrse coa conciliación dos axentes implicados. Pero, por suposto, tendo en conta tamén o resto dos veciños, pero especialmente os que ali viven ou teñen ali os seus comercios. Estas declaracións, cando se fan con respecto á mesma, amosan que hai unha disparidade de criterios por parte de uns e outros. Efectivamente, cada un fala da feira según lle vai. Eso hai que entendelo. É imposible conquerir un acordo unánime, probablemente, pero sí que nos entendemos que o acordo de ter unha amplia maioría para que funcione. Aquí houve unha amplia disparidade de criterios desde o goberno. Falan moito de diálogo, pero eu creo que é xusto ao revés. Vostedes deciden unha cousa e unha vez que está decidida é cando preguntan. Eu pido ao revés. Primeiro pensen a cousa, logo consúltena cos veciños ou cos axentes implicados e tamén, porque non, coa oposición, e a continuación, pois, cando crean que hai un amplio consenso, saquen a pa diante. E non primeiro tomen a decisión, que é o que están facendo en Lalín, fixérono na penalización, e mar fixeron na zona azul frente ao Laxeiro, toman unha decisión, e unha vez que teñen tomada a decisión, é cando a consulta. Iso é xusto que non queremos que se fa.
Eu podo lle asegurar que cando vostede afirmaba que había a práctica totalidade dos comerciantes que estaban de acordo, o día 3 de setembro de 2015, aquí firmas de 25 comercios, aquí hai firmas de 25 comercios que non estaban de acordo. E, por suposto, moitos outros particulares. Pero xa non entro nos particulares que aquí temos. Pero estas 25 firmas de 25 negocios, que son bastantes na rúa principal, estaban en total desacordo co sistema que vostede propoñía. Vostede decía nos medios que había unha amplia unanimidade. Como entendemos que o resultado dese experimento é o día 2 de febreiro, despois tuveron unha reunión na sala de prensa, e salvo 2 comerciantes, o resto recoñeceron que habían perdido algo de cartos nesas campañas que era importante para eses. Ao final o resultado foi que os experimentos, se non se consensúan dunha maneira amplia, vanlle ao bolsillo aos negocios. Eu creo que para non ir de costas aos veciños, nós o que propoñemos nesta moción son varios puntos. O primeiro é exixirlle a vostede e ao equipo do Goberno que calquera decisión sobre a penalización das rúas ou reestruturación de tráfico ou o movimento das paradas de taxis ou similares se realice con consenso dos sectores implicados e sempre con reunión a priori das decisións xa tomadas previamente. Tamén lle pedimos que no caso de realizar cambios na xestión do tráfico rodado no casco urbano, este se acometan obedecendo plan de tráfico, que, por certo, levan 9 meses. Nós tiñamos un plan, bo ou malo, sempre é millorable, pero tiñamos un plan de tráfico. Vostedes acometen cada día non, pero cada pouco tempo, unha reforma sin que haxa un plan. Eu pidolles, tamén lle pedimos que, cando fagan algo que teñan as rúas, que elaboren un plan de tráfico, nin máis ni menos. E logo, tamén lle pido que o Goberno Municipal ocurreu no 2004, depositen nos representantes do sector do comercio e a hostelería a responsabilidade de elaborar as enquisas sobre a opinión dos sectores sobre a mesma penalización. Nós o que queremos é que, se se dá feita a penalización, que se faga. Non somos favorables a que se faga, pero que se faga con amplio consenso, porque se non é mellor non facer, non lle vai a funcionar. A parte que é malo para ustedes, fágame caso. Fágame caso, e aquí tiro patadas contra, digamos, o noso beneficio político. Eu asegurolle que para implantar a penalización, que sería bo, que la no centro do povo, se non hai un amplio consenso non o dará feito. E para que haxa ese amplo consenso ten que haber bo rollo con todos, incluso coa oposición. E non intentar meternos un dedo nun ollo cada vez que a vostede lle sale mal unha cousa, o que fan é meternos un dedo nun ollo á oposición. Botarnos a culpa a nós de todo. Todos os males, todas as bendicións son de vostedes, todos os males son nosos. E non seremos tan malos, nin tan bons, polo menos ese término medio. Así que o que lle digo é que, se queren o noso apoio para penalizar o centro da lei, estamos aquí. Pero, lóxicamente, sin xulgarnos e sin tomarnos por imbéciles, porque ás veces dá a sensación de que nos toman por tontos. E creo que eso non é a solución. E cando haxa ese amplio consenso social, asegurolle que naide se botará atrás e será un éxito a penalización. E vostedes, como representantes do goberno local, serán os primeiros, digamos, en poder colgarse as medallas. Por lo tanto, fagan as cousas ben, que pola nosa parte van ter a cubillo e van ter apoio. Pero non nos chulen, porque senón non van a ter o noso apoio e nos vamos a cabrear por temas que de outro xeito estaríamos dispostos a apoiar. Moitas gracias. Primeira intervención, rematei. Estou facendo como fai Beiras nos plenos, silencios valorativos. Pero Beiras vai aos plenos. Eu tiño entendido que era un nugallao, e que nin os plenos iba. Miren, señores do Partido Popular, señor Crespo, que sabe que escoitei con moita atención a súa prédica e sen interrumpirlle, ademais, non? Eu sei de que vai isto perfectamente, non? En política, bueno, pois é política, está ben. Eu sei que vostedes presentan esta moción coa mellor das intencións. Presentámola noutra vez, Díxenlle que non lle interrumpín, sí, bueno, pero por favor. Digo que sabe que vostede esta moción que ven, no, pero sabe que
porque non aceptaron outro pleno, senón xa non viría aquí. Por urxencia, sí. Vale. Digo que sei que o fan con mellor das intencións, en beneficio dos veciños e veciñas de Lalín, que lles preocupan. Estou convencido deso. Agradezolle as súas achegas. Agradezolle tamén que estivo algunha concelleira nas reunións cos veciños. Lalín escoitaron o que escoitaron, e como sei que vostedes o fan dun xeito propositivo, positivo, e que non teñen ningún tipo de animadversión política cara a este goberno en este tema, porque ao mellor viron unha posibilidade de, como lle gusta a vostede utilizar este termo, a min menos, meterlle un dedo no ollo, pois eu, aínda que temos conceptos diferentes do que ten que ser a democracia participativa e do que ten que facer un goberno escollido democráticamente, legitimamente, e que nos consideramos progresistas, só podo respetar a súa intervención dende a discordancia, porque sei que é constructiva, e agradecerlle moito a súa intervención. Non sei se quere un segundo turno de intervencións. Sí, por suposto. Porque se non xa que me dá a palabra, porque como é tan restrictivo dando a palabra, pois claro que quero un segundo turno. O seu cinismo do que vostede fai gala en casi todo é infinito. Pero bueno, a demagoxa... Levamos uns cuantos insultos. No, aquí vostede... A mí dame igual, pero... Vamos a ver, é que vostede... Non queda ben. Os que nos estén vendo en Nova Zelanda, ahora mesmo por streaming, van a pensar que usted é un pouco raro. Van a pensar, eu sei que non é, porque coñezo moitos anos, pero van a pensar, está todo o día que si cínicos, que si dictadores, que si tal... Home, eu pediríalle que levase un pouquiño a nivel do linguaxe. Se é capaz. Se é capaz, que a mellor non é capaz, claro. Non se preocupe, mire, a capacidade, o movimento demostrase andando. Cando queira, eu non lle teño medo de competir con vostede en nada. Non, seguro, vamos. Absolutamente en nada, non se preocupe. Non teño ningún complexo, nin de superioridade, nin de inferioridade. Pero se vostede intervén e non me interrompeu, de acordo? Interveu vostede, estaba no momento de que me estaba chamando cínico. É normal que vostede non lle gusta o que eu digo. Continúe co de cínico, veña, adiante. Non, digo cinismo, non cínico. É vostede un cínico, dixo. Non. A ver, dixen, o cinismo... Ahora cinismo, vale, de acordo. Mellor así. Dixen, o cinismo do que vostede fai gala nesta intervención. Foi o que dixen, Si que temos un debate sobre semántica, pero o mellor, non sei eu, Dixen, o cinismo... Mire, teño notado... Mire, é que acabe... Mentre vostede interviña, teño... Pero quere que falemos de semántica, da diferencia entre cínico e falar de cinismo? Quere entremos en eso? Non. Que vai salir perdendo, mellor. É distinto. Unha persona cínica é distinto de que faga unha intervención... Explícalo ti, José Antonio. É distinto... Non necesito que... Sí, sabe aquelo de... Non lle oín. Pódeme repetir que non lle oín? Que non estou a nivel do debate. Non, sí. Digo que... sabe aquelo que decía Carlos Secela cando lle votaban... Deixadme, por favor. Aquelo de non é mesmo jodido que jodiendo, de todo eso e tal, no Senado da Nación do que é vostede ahora de parte, pois xa sabe. Continúe. Moitas gracias. Dicíalle que a intervención da que vostede, que acaba de facer vostede, rebatindo a nosa moción, é unha intervención cínica, non que vostede se haxa un cínico. Claro. A intervención, porque eu sin ser cínico podo facer unha intervención cínica. Eso non quer dizer que son cínico. Si todas as intervencións miñas son cínicas, pois entonces son un cínico. Pero non é así. Quero lle dicir de que, dándonos as gracias, que non tiña dúbida ninguna. Non teña dúbida ninguna, porque vostede vai na ter sempre, porque políticamente ao mellor non lle convén. Pero eu asegúrolle que traballei por esa penalización, tanto como a vostede. E tamén pude levar na narices como a vostede, pero retireime a tempo. Porque eu sabía que me iba a pasar exactamente igual o que lle pasou a vostede. En definitiva, que nós o que queremos é diálogo pola penalización, e é unha pena que isto non o discutíramos no pleno anterior, que non quixeron utilizar vostede a urxencia, motivo polo que veo este pleno. Senón xa non viría aquí pintar nada, porque era xusto antes de ter vostede a reunión cos veciños, polo tanto non nos quixeron dar esa prerrogativa democrática de poder utilizalo no pleno pasado. Así como ven a destempo, eu utilizo igual, pero que quede claro de que deberámoslo haber debatido no outro pleno antes de que vostede tuvera a reunión cos veciños. Por a miña parte, pois nada máis, porque creo que é un tema suficientemente debatido. Eu nunca pensei que vostede fose un exemplo práctico das teorías gravitatorias de Albert Einstein. Isto digo yo absolutamente en serio, hai 100 anos desto. Sabe, vostedes están intentando facer con este tema ondulacións espaciotemporais de corpos masivos acelerados.
Isto un pouco o que están facendo vostedes. Usted sabe o que está dicindo. Quero decir, sí, perfectamente. Vou explicar. Corpos masivos acelerados. Sí, non hai máis que velos a vostedes. Que é iso de corpos masivos acelerados? Corpos masivos acelerados. Vou explicar, mire, espazo temporais porque vostedes os subconscientes están convencidos que onde tiñan que estar é aquí e non na oposición. Este é un problema que poden ter vostedes en este momento, e temporais porque eu creo que revólvense contra a posibilidade de ter unha larga travesía do deserto que é o que pinta que van a ter vostedes, polo menos no Concello de Lalín, e espero que en máis sitios. Vale. Ao que vou, é curioso que vostedes coñecendos que sexan o reflexo e a confirmación dunha teoría de hai máis de 100 anos, que por certo está de moda estes días, non? Ou tamén do principio de Jos, non sei se coñeces, José Antonio, a mellor como está ao nivel deste debate, tampouco coñece. Sabes o que é o principio de Jos? Corpo gravitativo, pois, hombre, interese un pouco, vale. No, corpos masivos acelerados, este é o tema. O principio de Jos, sí, gravitativo. Vostedes tamén, o principio de Jos, é dicir, o que se mide a dureza dos minerales, porque teñen un rostro bastante duro, con este tema, eu creo que se les pode aplicar perfectamente o principio de Jos tamén. Que? No, bueno, o principio de Jos, bueno, é o mesmo. Cale, ao que vou. Vostede cale. Ao que vou. Fágame caso. Miren, eu creo que vostedes viron este tema como o único no que pensaban que lle podían meter man ao goberno durante estes meses, non? E o pensaron. Eu entendo que sí, que é certo que falei con vostede, decir, mire, eu creo que é un tema do que debemos ir da man, o que falamos vostede máis eu privadamente, evidentemente non o vou a contar aquí en esta sala, porque creo que non procede facer ese tipo de cousas, nunca farei facer ese tipo de cousas, pero bueno, é así. Mire, o proceso peonil, que eu creo que xa non hai ese debate na rúa, aquí algunha concelleira había ese alto nivel de consenso nas medidas que se adoptaron na última reunión. O que me sorprende que non defenderan esta moción precisamente concelleres que estiveron ali, pero bueno, eu respeto, por suposto, cada un defende, cada grupo decide quen defende. Eu teño aquí, mire, xa o comentei algunha vez, pero bueno, eu sei que isto dá exactamente igual, xa parto desa base, pero como decía, como seguramente non están vendo en Canberra por streaming moita xente, pois unha vez máis para explicalo, non? É dicir, aquí, un xornal local, na súa edición local, do mércores 9 de setembro de 2015, unha sala chea de veciñas e veciños, por certo, este é o Faro de Vigo, despois tamén teño a Voz de Galicia. Di, la apertura del parking y la penalización del centro está fijada para el 22 de diciembre. El cierre de la principal y Loriga se limitará en una primera fase a las Navidades y los fines de semana posteriormente. Exactamente o que se está facendo. É dicir, cambio de criterios, ningún. A vostedes gustalle decir que se cambian de criterios. Bueno, é a súa opinión. É o que di a prensa. Non sei se... Despois, la Voz de Galicia. La idea era peatonalizar ambas calles desde el 22 hasta el fin del período navideño y despois los fines de semana, sábados e domingos. Información da mesma data da primeira reunión. Eu creo que hai pouco debate. Dende o primeiro momento, díxose que se iba a peatonalizar en esta reunión, na que non houve discrepancia, por certo, durante a campaña de Nadal e despois as fines de semana. É exactamente o que está facendo este goberno, cumplir con iso. A vostedes apetecelles estirar o chicle porque pensan que poden facer rebumbio o día da semana que traballan, os sábados, para salir na prensa os domingos. Bueno, está ben, eu acepto. Entendo que é política e como é política non me queda máis remedio que aceptarlo. Pero é así. Non somos máis de traballar toda a semana. Pero bueno, cada un ten as súas cousas. Isto é evidente. Despois, falan de cambio de criterio tamén na cuestión de tráfico. Eu quero lle decir que o plan de tráfico, os cambios de tráfico que se fixeron por parte das decisións que se tomaron por parte do goberno de Lalín foron firmadas e decididas polo chefe da Policía Local, Jesús Cuñarro, que vostede coñecerá, e Javier Bugallo, do que supoño que de ningún dos dous terán ningún tipo de dúbida da súa capacidade para decidir este tipo de cousas. Non foi nin do alcalde, nin do teniente alcalde, nin de ningún membro deste goberno. Os cambios foron decididos por técnicos. Non os decidiu en esta vez Ramiro Ruibal. Isto é certo, como facían con vostedes, que pareceme, por certo, moi respetable. Eu non entro en que estivese mellor ou peor. Aquí o fixeron técnicos de urbanismo, como Javier Bugallo, na súa época os facía Ramiro Ruibal, persona que, por certo, aprecio, non persoa, non ten nada que ver, que non quero que se moleste por citalo en este momento, non?
Gústalles decir que se anda cambiando de opinión cada 2 por 3 e tal. Eu creo que os datos son incontestables de que non é así. Tamén leín na súa moción, porque eu teño tendencia a ler as mocións e preparalos, ata 7 veces, que, bueno, 6 máis unha, que pronuncian o nome Rafael Cuiña e Rafael Cuiña e Rafael Cuiña en unha señor Cuiña. Bueno, eu entendo que o seu objetivo político é o que é, o entendo, a min gustalle, a meu ego gustalle tamén, teño que decirlo. Sabe que me gusta entrar en combate, e como me gusta entrar en combate, que me citen tanto como o seu enemigo ao que batir, pois gústame. Eu, como lles dixen no pleno anterior, con este tipo de cousas, sempre me veño arriba. Sempre me veño arriba. Vale. Máis cousas. Din que, por exemplo, tamén na súa moción, que nos cambiamos de criterio, por exemplo, sacando enquisas e dicindo e poñendo os veciños a opinar sobre o cine balado ou o albergue que queremos facer precisamente no Manuel Rivero, e que non facemos caso que din os veciños e as veciñas. En primeiro lugar, dúas cousas. Primeiro, ganou pouco, é certo, esta enquisa o cine balado, por moi pouco, e a nos parecenos ben, pero nós temos que valorar o seguinte. Primeiro, que Manuel Rivero non temos que facer un investimento, comprar ese edificio, e segundo, que a oferta económica, é bueno decir aquí, que nos pasou a propiedade da Fundación A Banca sobre cine balado son 350.000 euros. Xa os propios técnicos municipais foron por ali, valoraron se ese precio se axustaba ou non se axustaba ao que estaba pedindo a Fundación A Banca, calculan que o valor dese inmueble é por debaixo dos 300.000 euros, co cal temos esa valoración para decidir se facemos unha cousa ou outra. Quero dicir, e sei que xa o dixeron varias veces, pero por enésima vez que o goberno de Lalín non ten decidido aínda cal dos dous edificios vai a executar, entre outras cousas, porque para nós é moi importante os cartos públicos, son moitísimos cartos, 350, os técnicos municipais din que non o valen, e queremos saber se hai posibilidade dunha rebaixa para valoralo. Por lo tanto, a decisión non está tomada, señor Crespo Iglesias. Non está tomada. E na última reunión, evidentemente, que estaba ali a concellera Marisa, pola que sinto, como sabe, a especial aprecio, e que me extraña que non lle comunicase, ou mellor sí, o nivel altísimo de consenso que hubo en canto a seguir os fins de semana pechando. E que sí é certo que había discrepancia de opinións en como lles fora a uns, algúns decían que tiveran beneficios do 4%, ou unha señora que estaba sentada ao lado de Marisa que decía que perdera 5.000 euros, é certo, e outros que decían que lles gustaba máis, e outros que decían que lles gustaba menos. Pero chegamos ao acordo de que non había problema, incluso os que estaban máis en contra desto, como era algún negocio como de granxa, e non me gusta andar citando tal, dicían, eu creo que a min me perxudica, pero estou de acordo en facelo os fins de semana. Isto dixo literalmente, non? Entón, é o que queremos seguir. Nivel de diálogo, nivel de traballo, porque tamén xa lles anuncio, que xa lle pasei a intervención, por certo, a posibilidade de facelo, ímolo facer, que estamos traballando xa con Bouzón Consultores, un plan precisamente para traballar con veciños e veciñas para reformar unha rúa que os propios veciños e veciñas de Lalín, desas rúas, na rúa principal de Joaquín Loriga, din que son rúas mortas durante moitos anos, que son as rúas que máis baixos pecharon e abriron en tempo récord, e que por algo será, e que queremos cambiarlle o sistema. E queremos cambiar o sistema porque non funciona, pero basado no diálogo. Xa tivemos varias reunións, estamos traballando xa con esta empresa precisamente dende a pedagogía e dende que vexan as medidas que temos que tomar para poder mellorar unha rúa que ten que volver a ser principal de verdade en Lalín. Estamos xa cos cartos da Mancomunidade para as luminarias, para mellorar moitísimo o que ten que ser a iluminación que en este momento queremos que é deficiente desa rúa. Estamos facendo todo. Eu entendo que é política. Entendo que a vostedes este tema é un tema que lles gusta, aínda que non estea xa na rúa, para abrir debate, para estirar este chicle de confrontación entre veciños e veciñas. Paréceme políticamente lexítimo. Como alcalde, pareceme pouco responsable, porque hai temas nos que eu creo que ten que haber consenso e outros temas nos que pode haber confrontación por diferencia de opinións. Cada un concibe a política como a concibe. Eu a concibo así. Se quere un novo turno, con moito gusto. Sí, hombre, claro, faltaría máis. Mire, vostede échese de repetir aquí unha cousa que non é certa. Esos son as ondas gravitatorias, precisamente, o que está facendo. Que non é certa. E é que sempre di é que eu entendo que esta é política. Home, claro, é que, mire, é que as cousas aquí son todas políticas, Benvido
A ver se pensou que estaba nunha nave espacial con eso das ondas gravitatorias. Esta casa a veces ten pinta, é certo. O que fixeron aquí, sin consultar aos veciños, que costou 15 millóns de euros, sen consultar a ninguén, sí que... Respeta a miña intervención, se eu quero que respeta a súa. Eu pido que respeta a miña intervención. Respeta a miña intervención. E por dígame o que queira. Ao acabar a miña intervención, dígame o que queira. Dígolle que o problema de vostede é que para unha cousa é dunha maneira, según lle conveña, a según. Como é unha cousa? A según. Se me convenga dunha maneira, se non me convenga doutra. Pois mire, as cousas non lle son a según. As cousas son políticas. E o que ven aquí é política. Entón, vostede non pode dicir que entende que é política e logo ladrar contra eso. Non, non é serio. Se entende que é política, Claro, mire, todos os grupos políticos... Ahora tamén ladro, Dios mío, é que de verdade... A ver, ladrar non é no sentido de can. A ver, por favor. Mire, vostede naceu nunha aldea, non naceu nunha aldea como a min, entón, a mellor, entende as cousas dunha maneira peyorativa. Non é eso, non lle é por aí ladrar. Se digo ladrar, non lle estou chamando can. Vale? Que un senador do Estado español, pero por favor, falando con esos termos un tanto sorprendente. Pero non se dá conta que cada un aguanta a súa vela, eu aguanta a miña e vostede aguanta a súa. Son senador a moita honra, aínda que a moitos lle fastide. Sabe que eu que lle votei, non? Bueno, eu digolle que son senador a moita honra, aínda que a moitos lle fastide. Eu estou encantado que lle votei. Perdónme, si, non. Vostede votoume. Votoulle ou non lle votei? Bueno, a ver. Con B e con V, ademais, que as dúas cousas. Estou lle dicindo. Con B e con V. Estou dicindo, vostede non quere que lle faga uso da palabra con tranquilidade. Déixeme, non me interrumpa. Se me interrumpe, unha de dúas, ou non falo, ou alóngome aquí esta mañá, hasta que me quita a palabra. Entón, de escolla, ou non falo, que tamén é unha opción, ou se me deixa falar, deixeme falar o que eu queira, non me este interrompindo constantemente. Eu creo firmemente que vostedes pensan unha cousa e fan a outra, pero iso creo eu, pero é a miña opinión, iso non quer decir que sea verdad, é a miña opinión, é a miña verdad. Por lo tanto, cando vostedes din, é que o seu espírito construtivo, oiga, mire, o momento demostrase andando. O que non pode ser é que vostede, cando estamos en contra de calquera acción do grupo de goberno, pense que vamos contra usted, que non é así. Vamos contra as súas políticas. E vamos contra esas políticas de ahora para diante, ahora para atrás. Acabo de demostrar o contrario, señor Crespo Iglesias, con datos, e vostede sigue enrocado na súa mentira. E perdón por decirlo así. Acabo de demostrar que dende o 9 de setembro se acordou cos comerciantes facer isto. Acabo de demostrar que hai informes técnicos por parte de Javier Bugallo dicindo isto. Acabo de demostrar que estamos traballando con Bouzón para este tema. E sigue dicindo que pa diante, pa atrás, cando non é certo. É que iso non todo vale, señor Crespo Iglesias. E con temas tan sensibles, non todo vale. Díganos que non lle gusta. Cando non me interrumpe, me dé a palabra, falarei. Eu que pido é que a miña intervención non se me interrumpa constantemente. Porque iso é unha mostra de inseguridade. Ten que ter vostede seguridade en si mesmo. Sí, teño que ter. Vou non intentar. Intente-o, por favor, a ver se o consigue. Intente ter seguridade en si mesmo. E non me este interrompindo constantemente porque non lle gusta o que estou dicindo. O que eu lle digo é normal que non lle guste. Tamén a mí moitas veces non me gusta o que di vostede, e aguántome. Pois sexa demócrata, e aguanto o que lle digo, inda que non lle guste. Eu creo firmemente no que dixen. Por lo tanto, inda estando equivocado ou non creo firmemente. Mire, vostede é falso, é totalmente mentira o que di. Vostede decretou, sin consultar ca Policía Local e con Javier Bugallo, que a rúa Vencelao Calvogarra era de Beixada. Decretou no vostede sin falar con Javier Bugallo e con o señor Cuñarro. Logo, despois, cando se lle montou o fiasco, porque era unha dirección errónea, aí é cando os chamou. Aí é cando os chamou e dou unha roda de prensa. Que pensa? Que eu non falan comigo a xente? Comigo a xente. Por lo tanto, é mentira o que vostede di. Vostede chamounos cando despois se decideu, outro vais a interrompirme. A ver, hai algún máis por aí do grupo de goberno que me queira interrompir? Interrompídeme todos xuntos e despois falo eu. É que eu teño ganas de estar aquí ata mañá, home. Dígolle que a rúa Vencelao Calvogarra vostede mandou puñela para baixo sin falar ca Policía Local nin con Javier Bugallo. E logo, falaría con algún veciño, supoño, porque non sei que dos garaxes. Logo, se demostrou que iso era un fiasco. É cando a mandou poñer para arriba, é cando dou unha roda de prensa con Bugallo e co señor Cuñarro dicindo que a Policía Local había feito un informe, máis o de urbanismo, que debía ser para arriba. Home, claro, pero houbera o feito antes. É do que se trata. Díxolleme vostede a min, ao rematar aquí un pleno, preguntei, que está habendo bastante polémica co tema do cierre. E díceme vostede no pleno de decembro, ao rematar o pleno, vounas abrir despois de Carnaval. Foi o que me dixo a min, se me engañou,
dixo, bonas abrir despois de Carnaval. Despois de Carnaval, despois como pasou o que pasou, e os comerciantes estaban collendo firmas, vostede despois rajouse, e despois o que fixo foi abrilas moito antes como era normal, e deixounas para o fin de semana. De acordo, pero veu todo impulsado polos acontecementos. Por lo tanto, mire, non queira facer da necesidade a virtud. Iso impuxeron os veciños porque senón montaban unha boa. Motivo polo que vostede abriu a rúa, pero vostede, ao rematar o pleno de diciembre, dixome aquí que abría despois de Carnavales. Ese é o que me dixo, ese é o que é verdad. E prometo pola miña honra que iso que é o que é verdad. Mire, a miña honra, cando menos, é tan boa como a de calquera. Así que, para unhas rúas para baixo, unhas rúas para arriba, cambian de opinión cada pouco, dice, vostede trae aquí no pleno pasado, quitou un tema da zona azul, cando traía o pleno, despois quitou uno aquí, e vostede por que non fai iso antes? Vostede pode afirmar aquí, porque meteuse en berenxenais, que ten todo o dereito do mundo a meterse, pero dice que nas enquisas, que non sei por que a saca aquí nesta moción, pero nas enquisas do Cine Balado, é certo que fixe unha enquisa que ganou o Cine Balado, e agora dice, non é que os técnicos municipais valoraron aquilo e valía moito, é porque non o fixo antes. É dicir, porque non o fixo antes? O sea, vostede, desde que toma unha decisión, vostede primeiro decide someter a exposición pública, ou a exposición pública non, unha enquisa. Vostede provoca unha enquisa na rede de que se había que facer primeiro unha cousa ou outra. Gana unha cousa. E dice vostede, non, por vais a fazer outra. Bueno, a continuación é cando manda os técnicos informar. Oiga, que informen os técnicos antes e que diga, aquí hai isto costa isto, porque eu, esa dato que está vostede dicindo de que a banca e pide 350.000 euros, acabome de enterar agora. Nos medios de comunicación non o vin. Por lo tanto, supónse que vostede, se non o dixo, sabería. Por lo tanto, colgue vostede, cando colgue unha enquisa desas que valen para moito no seu perfil de Facebook, diga claramente si o que vostede propón é isto con estas condicións. Oiga, o Cine Balado, pero é que costa compralo, pide a banca 350.000 euros. Entón, o mellor a xente, pois, opinaba outra cousa. Entón, vostede fai as cousas, pero vostede fastidialle que eu lle diga que vostede fai as cousas e despois pregunta. É como fai vostede. Vostede non se acordará moito, pero na xeneración anterior a vostede, víanse moitas películas de vaqueros. Ya había algúns vaqueros que os vaqueros, curiosamente, non eran para iso, porque levaban armas normalmente para defenderse das alimañas, máis que para matarse entre eles. De vez en cando algún mataba a outro, pero normalmente é un criterio, fundamentalmente, que convenceunos de súas películas do oeste, non? Había algúns que eran moi rápidos, e sacaban a súa arma, e disparaban, e despois preguntaban. E ainda facían gala deso. E a vostede deses, primeiro dispara, despois pregunta. E eu que lle digo é, antes de disparar, pregunte. E por se quere, dispare. Solamente eso. É o único que lle reprocho. Reprocholle eso. De que vostede toma a decisión e logo pregunta. Fague ao revés. Faga ao revés. E cando pregunte, se quere ter o noso apoio, pregúntenos a nós tamén. Pregúntenos a nós tamén. Porque ao mellor en algunha cousa non estamos de acordo. Ao mellor non estamos de acordo. Pero noutras vamos estar de acordo. Non me mira así co ollo revirado que ben sabe que é así. Vostede, cando se dirixe a min para unha cousa, se eu a pacto con vostede e lle digo que a pacto vai á misa. Sabe cal é o problema? Que vostede anunciame unha cousa que eu non conto con ela, e cando lle digo, vou na pensar, se vostede actúa como se eu dixera que sí. E eu non dixen que sí, dixen que va a pensar. Ten que respetar os tempos un pouco. Que eu aseguro que se pacto unha cousa con vostede, eu comparezco con vostede ante os medios, e digo que pactei unha cousa con vostede, vai á misa. O problema é que vostede avísame dunha cousa, e logo despois, cando me avisa desa cousa, dá por sentado que eu estou de acordo. E vostede simplemente me dixo, pero eu non estou de acordo, Dígolle que teño que pensalo e teño que mirar. O meu caso que despois ten problemas non, despois vai a originarlle un problema a esa persoa que pode solucionarse, como é o tema da medalla da folla de Carballo de Antonio Presas. Eu dixenlle, vámoslo estudiar, eu teño outras propostas tamén, vámoslo estudiar. E vostede xo anuncia pola súa conta, e pois quero o meu apoio. Non, ahora nombra ti un, oiga, mire, ti xa nombraches no medio de comunicación que ti nombraste, é un tema que podía salir ao mellor con amplio consenso, pois ao mellor vostede mato antes precisamente por eso, porque vostede non ten espera, teña espera. Non faga como ser vaqueros rápidos que sacan o seu col, disparan e depois preguntan. Primeiro pregunte, depois dispare. Moitas gracias, señor Crespelos. Vou empezar polo final. O tema de Antonio... Tranquilo, Viridequiz, Sí. O tema que está dicindo de Antonio Presas, que eu creo que é máis que merecedor da folla de Carballo, vou dicir unha cousa. Sáqueme unha noticia na que eu fale da concesión a Antonio Presas públicamente da folla de Carballo. Isto que pasou foi que algunha xente que estaba traballando no expediente foi a un medio de comunicación a pedir documentación
se filtrou. Eu non o dixen nin a primeira vez. Primeira cousa que lle rebato que non se corresponde coa realidade do que vostede está dicindo. Punto 2. Menos mal que aquí hai xornalistas que estaban na primeira reunión, cando foi o tema das calles Venceslao Calvo Garra, que decidiron os comerciantes e os veciños que fose de baixada. Eu díxenlles, se facemos isto coas rúas cortadas, imos ter un problema. Probámoslo se queredes, pero como veredes como en tempo récord hai no que cambiar. Exactamente así. Decidírono eles. Aquí hai xornalistas que estaban en esa reunión. Non lles vou pedir que interveñan, porque non sería lóxico, pero é exactamente así. Polo tanto, eso de que eu cambio para arriba, para baixo, tal, é absolutamente mentira. Decidírono comerciantes e veciños ali. E eu dixes claramente que na Plaza dos Cabalos que se iba a montar un problema de tráfico e que o verían en tempo récord, houve que cambiarlo, evidentemente. Entón, insisto, que foi todo acordado. A vostede dalle igual, porque insisto, que quere facer rebumbio político, estirar o chicle por 3 veces, e teñen o rostro políticamente moi grande. Xa o fixeron cos taxistas tamén, que os pillaron infraganti, claro, os pillaron infraganti, de colaboracionistas no tema dos taxistas. E creo, sinceramente, que con este tipo de cuestións dividen a ciudadanía. Están causando un problema entre os lalinenses por isto. Esta é a miña opinión. É o que estou vendo todos os días. Agora este debate xa non está na rúa. Non existe este debate na rúa. E vostedes veñen meses despois a falar do tema para ver se así teñen algún titular interesante na prensa o día seguinte. Bueno, pois eu son de outro tipo de política. Prefiro irme ahora como vou ir ao albergue da Laxe a falar cos veciños ali polo tema de que non fixeron con Aguas de Galicia durante moito tempo, o proxecto, que andar falando de cousas xa intrascendentes en este momento porque hai unha de ruta acordada. Vostedes fagan como queiran, que eu vou dedicar a que o goberno de Lalín sexa un goberno serio. Por fin, serio. Procedemos á votación. Votos a favor da moción... Non me deixa. Votos... Esta moción é unha moción miña. Xa interveu 3 veces. Esta moción é unha moción miña. Interveu 3 veces, pero non me deixou intervir. Vamos a ver, señor Crespo Iglesias, que eu non me deixou intervir. Non teño moita experiencia... Por favor. Non teño moita experiencia. Señor Crespo Iglesias, estou intervindo, non lle quero chamar... Pois eu quero intervir por alusións. Non lle quero chamar a orden. Quero lle decir unha cousa, vou lle deixar intervir, pero deixeme decir unha cousa. É dicir, eu no público, como espectador, estive unhas cuantas veces en uns cuantos plenos o último mandato. E vin como funcionaba. Leccións nin a primeira, señor Crespo Iglesias, de quen ten que pechar os debates ou non. Leccións de vostede nin a primeira. Mire, se se pon pincho, José Antonio, Paz, a decirme eso, eu o respeto, faltaría máis. Pero de vostede nin a primeira, Por favor, interveña. Desde logo, hai que ter cara dura, ter razón. O principio de Jos, aplique ustedes. Hágame caso. Mire, o principio de Jos teño unha aplicación na miña aldea. Jos non é con J, é con H, digo para que o saiba. Vale. Pero vostede que pensa, que é un analfabeto funcional? Vostede? Non me faga contestar. Ten máis títulos que a min vostede acaso? Ten máis títulos que a min vostede acaso? A ver se temos que falar deso. Se quere, falámolo. A mí non me... Xa sei que vostede vai intelectual. Dime do que presumes e che direi 2 veces. Vaya por Dios. Ándame. Mire, eu quero intervir por alusións, non por outra cousa. Se vostede dándome caña, eu interveño por alusións. Se non, non. Eu vou intervir por alusións. Mire, vostede dixo na súa comparecencia, na súa intervención anterior, non na última, na penúltima, dixo, os cambios de criterio no tema de tráfico foi o señor xefe da Policía Local e máis Bugallo. Bugallo é xefe da Policía Local. Chamounos vostede despois de haber, independentemente que falara con algún veciño, non lle digo que non, pero chamounos vostede despois de estar cara abaixo. Punto primeiro. É que iso é así. Pregúntenllo a eles, por favor, non me pregunten a mí, pregúntenllo a eles. Segundo, non me pode acusar a min de dividir a ciudadanía. Mire, señor alcalde, fun alcalde deste pobo moita honra 25 anos. E se algo teño a gala é de non dividir a ciudadanía. É vostede quen está dividindo a ciudadanía. E mire, o principio de Jos di o que di, pero mire, na miña aldea teñenlle algo moito máis claro e moito máis entendible que o principio de Jos. Dixo-lle o poto ao caldeiro, sácate de aí que me ensucias. Ese é o que lle aplico a vostedes. Por lo tanto, mire, non pode ser que vostede me queira acusar a min de dividir a ciudadanía cando vostede, neses temas, é o contrario de min, e é vostede un sectario. Vostede ou está con vostede ou contra vostede. Non ten término medio. Mire, a xente contraria sempre... Tengo un minuto para rematar, por favor. Eu a miña xente
contraria política sempre respetei. Sí. Vostede non a respeta. Escachando os dentes ou... Vostede non a respeta, fágame caso, vostede non a respeta. Por lo tanto, Vostede amenazaba os socialistas con escachar os dentes ou non? Pregúntolle, señor Crespo. Queríalle escachar os dentes os do Partido Socialista, sí ou non? Quere vostede... Dime que teño un minuto para cerrar o acto e a intervención e interrompeme vostede. Sexa serio, por favor. É vostede que está dividindo por primeira democracia, por primeira vez, nin seu pai nin seu eu dividimos a ciudadanía. É vostede, porque vostede non ten término medio, ou están con vostede ou contra vostede. E mire, neste pobo, hai moita xente que non está con vostede porque o 45% da xente votounos a nós. E dos outros votoulle moito a outros grupos que se coaligaron con vostede, pero non lle votaron a vostede. Por tanto, respeta a ciudadanía. Non son eu quen divide, é vostede quen divide a ciudadanía por primeira vez. Pregúntelle a xente na rúa, pero non lle pregunte vostede. Mande preguntar a unha persona neutra, mande preguntar a unha persona neutral. E verá como yo din que nunca houve tanta división, nunca houve dous lalíns como os que vostede quere facer. Eu... sempre o respetei. Moitas gracias. Vou dicir unha cousa, que sempre fala en termos de seu pai e seu pai. Bueno, xa estamos. Vou dicir unha cousa. Un día o mellor dáseme porque teñamos aquí un debate público sobre meu pai, vostede máis eu. E a ver quen sabe perdendo. E a ver... Por mire que nervioso me poño, E a ver... Mire que nervioso me poño. Pois cando queira, pero cando queira. Perdón, chamalle señor Pablo, señor Crespo Iglesias, perdón, que equivoquime. Cando queira. Procedemos á votación. Votos a favor da moción do Partido Popular? Votos en contra. Seguinte punto. Moción do Partido Popular para solicitar un plan de actuación do Parque de Maquinaria da Deputación nos concellos. Pido a palabra. Solicito a palabra. Por favor. Ben, aquí vai haber un alivio porque vostede encaixa moi mala crítica, ya que a crítica non vai contra vostede. Entón, encaixa moi mala crítica. Búscame... Alcalde, encaixa moi mala crítica, fágame caso. Mire, eu utilizo... Fágame caso. Só unha cousa. Hai que encaixar mellor a crítica. Hai que encaixar Quero recoñecer unha cousa. Eu utilizo tácticas como vostede, saleme moi ben, por certo, do libro da guerra de Sun Tzu. Recoméndolle que o lea, porque o paso moi ben, xogo coa súa mente. Isto é evidente, non? Paso moi ben. Eu recoméndolle, mire, estou lle dando un punto a favor, que o lea. Eu recomendo a vostede que, en vez de pretender ser tan erudito en moitos temas, que sepa que hai un dito que di, dime do que presumes... Do pote o caldeiro, perdón, non sei que máis. Dille que hai un dito que dime do que presumes e direiche do que carece. Vostede ten unha carencia, non sei de que nivel, de que lle reconozcan a súa intelectualidade. E a súa intelectualidade, bueno, que quere que lle diga? Poquinha. Digo que sexa... non lle poño ningún calificativo, pero mire, non é máis sobresaliente que a miña. Non. Vale? Por lo tanto, mire, vostede continúe, por favor. Leu 2 ou 3 libros sí. E pensa que é o rei do mambo. Oiga, por favor, sexamos serios que aquí, o que máis o que menos, o máis parvo fai a Dios, Cada un na súa temática, pero o máis parvo fai a Dios. Siga que estamos aquí no hemiciclo. Siga co do pote do caldeiro. Pero é vostede. É vostede ainda que... non me dixo o que é medible non opinable. Faltoulle, primeiro plano que non o di. Veña, adiante. Mire, se quere que o respete, respéteme. Si non me respeta, non o vou a respetar. E debería respetarme. Fágame caso. Non sei o que me queda de vida política. Desde logo debería me quedar menos que a vostede. Fágame caso. Respéteme que fui un alcalde deste pobo 25 anos a moita honra. Respéteme. E eu respetaría a vostede. Si non, vou a dar máis explicacións das que vostede quer oír. Así que, por favor, non se meta conmigo. Sempre lle gusta tensar os debates. Pero se me estivo chamando cínico, por favor, dixenlle que a súa intervención había sido cínica, xa o aclarei. Por favor, non que vostede era un cínico, dixenlle, a súa intervención foi cínica. Continúe, por favor, veña. Vamos a rematar ben este debate. Adiante. Estaba na moción do tema do Parque de Maquinaria. Por si non se acorda, veña. Sei, non. Tranquilícese. Estou tranquilo. Tranquilícese. Que increíble, vostede... Pero venme nervioso. Prende con auga, pero tranquilo. Estoy dicindo que lea... Hai que ter gasolina para prender, vostede prende con auga. Prende con auga, tranquilo. Aguanta crítica, que é saludable. Señor Crespo Iglesias, que xogo coa súa mente, non se está dando conta. Adiante, veña. Pero, por favor... Cando ve un vaqueiro tranquilo, non... Por favor, pero será posible. Será posible. Pero cando vostede se dará conta de que non é máis listo cos máis, home?
Ai, que ego ten subido. Se houbera un aparato para medir o ego que se chamaría un egómetro, vostede poñémoslle e rompe, salelle, se mide o mercurio, salta o mercurio hasta acima da torre. O problema será o día que haxe un aparato para medir as chaquetas. Veña, adiante. Compremos un egómetro. Ben, dicíalle que esta moción ben motivada de que os xestores da Deputación Provincial teñen un parque de maquinaria valorado en moitos millóns de euros e tiveron prácticamente parado. E aínda que é unha moción que supoño que o ámbito de tratamento que é a Diputación, o que decidimos o Grupo Popular na Diputación é estendela aos concellos, aos alcaldes e portavoces, para que a poidan tratar. Motivo polo que ven aquí, porque senón dirame vostede, é que esta moción non é moito asunto de aquí. Sí, pero non, e agora lle explico polo que sí. Isto, obviamente, ímolo tratar, o tratámolo na Diputación, que é o seu foco adecuado e é o seu foro axeitado, pero non cabe dúbida que o que fai, neste caso, os responsables do Parque de Maquinaria, que lle corresponde ao Bloque Nacionalista Galego, pero ca total, digamos, complicidade da presidenta e do Grupo Socialista na Diputación, é infumable, porque un parque que ten unha validez que sempre pode ser opinable, pero creo que debe ser o mellor parque das 4 diputacións que hai en Galicia, estuvo totalmente en desuso. Estuvo totalmente en desuso en todo este tempo, e logo solamente cando desde o Grupo Popular o puxemos en evidencia, publicando as fotos das máquinas aí todas paradas, algunha delas xa media oxidándose, e os empleados, os funcionarios ou contratados laborales fixos ali pois paseando en vez de traballar, foi cando dun día para outro de repente desapareceron as máquinas do parque. Eu sei que o propio deputado delegado se molestou en ir a varios concellos, incluído o de Lalín, para poder poñer esas máquinas en actividade. Pero o que é unha vergoña é que esas máquinas se teñan tanto tempo paradas. O que é unha vergoña é que haxa unha irresponsabilidade política tan grande, porque eu xa non digo o dir aos concellos, parece ser que o resto de goberno da Diputación, polo que yo soe, dicen que as máquinas do parque de maquinaria que non deberían ir aos concellos, cousa que eu non estou de acordo, pero di o pacto como ás veces vale para todo, non deberían ir aos concellos, pero si teñen unhas vías provinciais, no caso do Deza, pois é unha rede viaria extensa, que moitas desas vías necesitan, como se aportamos documentación á Diputación, a reparación, tanto de bacheo como de botar algunha zona de aglomerado, non capas enteiras, senón áreas onde están moi deterioradas, como os desbroces, etc. Por lo tanto, aquí temos varias vías provinciais, non son peores, tamén hai que decirlo, as vías provinciales que están en Lalín, eu preocupeime de que estuveran razonablemente cuidadas mentre estuven ali como responsable desta comarca no anterior mandato da Diputación, e non é que sexan das peores, pero hai algunhas delas que están bastante mal, e o caso asiático que non se pode permitir é que a Diputación de Pontevedra non teña un plan de actuacións para as máquinas ya esteña paradas. E nós o que pedimos aquí neste pleno é que se inste a Diputación de Pontevedra a que estableza un plan de actuacións co fin de dar resposta ás necesidades que hai nos concellos e que estes poidan aproveitar os recursos do parque de maquinaria que actualmente están parados. Algún alcalde xa lles pideu a Diputación que antes de telas paradas que por favor que llas prestaran, que el lle puñía maquinistas ou que llas prestaran cos maquinistas e que el lle puñía os medios para que puderan traballar no seu concello. Nós desde aquí o que queremos é criticar e pedir á Diputación que en vez de falar de políticas de portas abertas, que tanto se enche a boca a presidenta de falar deso, e é a cousa máis escura que vin en toda a miña democracia, en vez de falar deso e encherse a boca, que se xestionen dunha vez, e que se deixen de valerse de criticar sempre os anteriores, porque iso non é serio. Iso non é serio e como momento se demostra andando, por favor, que fagan un plan para o parque, que agora dirán que o teñen, pero non o teñen, dirán que o teñen, e que poñan o parque a funcionar. E desde o Concello de Lalín, pois facer unha relación das necesidades que temos e propoñerllas para que as arranquen do parque de maquinaria. Moitas gracias. Señor Vilariño.
utilice o que digo polo tema de streaming. Dame a sensación máis que pensan que están nun programa de mujeres, hombres e viceversa que nun pleno da Corporación de la LIN. Porque, vamos a ver, xa vostede poñía a venda antes que a ferida, porque isto máis xa foi debatido na Diputación, teñen explicacións oportunas e, desde logo, esta moción non corresponde en ningún momento a defender os intereses deste Concello, senón única e exclusivamente a defender os intereses partidarios do Partido Popular. E, sobre todo, con auténticas falsedades, que non funcione o parque de maquinaria non é certo. Non é certo. Sí que está funcionando. O que pasa, e supoño, senón que se diga aquí de outro xeito, e podemos falar deso despois, o que ten, desde logo, un cambio de enfoque sobre as súas funcións. E supoño que eso será o máis normal do mundo, non? Que o parque de maquinaria dunha institución atenda as vías que son as súas. Entón, quero dicir, por un lado, eso, digo por un debate extraño isto, e por outro lado, claro, tamén non nos vamos a esquecer do seguinte, non? Do que agora o cambio respecto do modelo de financiación que a Diputación ten cos concellos, non? A través do fondo local, desas catro líneas que vostedes saben de sobra, vostede, que unha parte proporcional precisamente vai para as actuacións no que se refire ao tema viario de cada concello. Por lo tanto, vostede podía traer aquí unha moción, se quere falar de la LIN, onde pida un cambio de modelo nos fondos da Diputación, entón, que nos recorten gastos, que nos recorten ingresos nesos fondos, proporcionais respecto ao uso de maquinaria, ou volver, desde logo, ao anterior modelo, non? A nós, vamos a ver, se algo significou o parque de maquinaria, e aí é onde está o cambio de modelo fundamental, é que era o brazo armado do Partido Popular. Un brazo armado que vostede coñece mellor que ninguén e onde vostede tivo responsabilidades. E onde vostede tivo responsabilidades sabe de sobra quen dirixía ese parque. Eu nunca vin, non coñezo no mundo que un xefe de gabinete dirixa un parque de maquinaria. Que os alcaldes chamen un xefe de gabinete do presidente dunha diputación para pedir a maquinaria. Isto só pasaba nese parque de maquinaria que vostedes queren poñer como referente. E lonxe de ser un referente, desde logo, para seguir, era un referente para evitar. E iso é o que precisamente se está facendo. Mire, estes días, e eu digo porque o vin cos meus ollos, se vamos a estes debates, a maquinaria da Diputación está traballando no noso Concello, e se queren tamén lle digo onde, non? Quero dicir, non é ninguna novedade que iso funcione. Cando se lle fai por parte das concellarías nosas de obras ao rural peticións o que a base se están cumplindo, e a Xunta, por exemplo, poñerlles un caso, cando foi o tema recentemente de solicitar sal, nin contestación houve. Quero dicir que eu non sei que realidade virtual vostedes viven e que desde logo non se adapta. Tamén, falando do que son vías, eu non tiña nin idea, sinceramente, e cando vexo os datos vexo que na provincia, a rede provincial ten da Diputación 377 estradas, frente a 140 da Xunta e a 20 de Fomento. A rede viaria son 700 km da Diputación frente aos 1.295 da Xunta e 526 de Fomento. Supoño que isto é un argumento máis de sobra para que a Diputación atenda a súa rede viaria e, desde logo, que aquí se diga se unha institución non ten que atender as súas competencias. E para iso, porque senón tamén lle podemos pedir, facemos aquí unha moción todos conxunta, a Xunta ou a Fomento que nos arregle todas as estradas provinciais ou locais sin ningún problema, porque é o mesmo criterio que vostedes. Pero claro, o que vostedes usace no fondo é esa cuestión de fondo de como utilizaban ese parque de maquinaria. E eu tamén lle digo unha cuestión, e dentro das responsabilidades que tivo usted, se vostede é capaz de asegurar aquí que existía nese parque de maquinaria un reparto equitativo. Se vostede é capaz de asegurar eso, con criterios técnicos e non políticos. Se non houve moitos concellos que non viron unha maquinaria da Diputación en moitos anos. E se os alcaldes ou
alcaldes e responsables políticos do Partido Popular non pedían dita maquinaria ao xefe de gabinete do presidente da Diputación anterior. Isto era a realidade, non? Entón, dai que vostedes tenten mentir e facer un cabalo de batalla do que non é, a non nos ocupa unha cuestión, e nós ainda onte estivemos traballando nesa dirección, non? Nós entendemos que cada administración ten que ser competente e responsable coas súas materias, neste caso, e na Diputación é no que estamos. Moi contentos, por certo, con novos criterios de reparto, no que son as 4 líneas, e que entendemos que vostedes, desde logo, é o que no fondo lles preocupa. Con a autonomía dos concellos, frente ao control político que vostedes tiñan, e ese concepto que tiñan do que tiña que ser as diputacións, e que, nese sentido, nós, desde logo, non percibimos para nada a realidade que aquí debullan, que, bueno, vostedes xa... Na moción non funcionaba nunca a maquinaria. Ahora aquí xa algunha vez funcionaba e na súa intervención prácticamente parado, depende como intervira, non? Claro, se unha maquinaria, cando foron vela, en 6 meses que estivera parado, como din vostedes, xa facéndolle, dando por certo ese tema, se oxida, que pregunten onde a mercaron, Supoño que non será un criterio de gran validez ese tampouco. Por lo tanto, mire, nós imos defender os intereses viarios, se o quere levar aí, do noso Concello. E as disputas partidarias, que son, efectivamente, vostede o dix, moi lexítimas, fáganas na institución que é responsable, pero non aquí. E, por certo, vostede admitiu a rede viaria da Diputación, que vostedes tamén terán algunha responsabilidade, non ten ningún problema no noso Concello. Os problemas que ten, xa os transmitimos nós, pero, quero dicir, comparado con temos unha rede viaria, as competencias provinciais, que non ten grandes problemas. E senón, nas melloras que imos facer, xa o verá, non son grandes problemas. Adiante. Tocoulle a vostede defender algo indefendible, e eu entendo que busque argumentos peregrinos para botarlle unha mão ao seu partido, que é o que está nestes momentos tendo a responsabilidade do parque de maquinaria. E sei que en política ás veces hai que defender cousas que son difíciles de defender. A min tocou en algunha ocasión, máis de unha, defender argumentos do meu partido cos que eu persoalmente estaba en contra. Con respecto á fusión de municipios, por exemplo, etcétera, etcétera. En algúns foros razonablemente importantes. E sei difícil que eso é, sobre todo, máis que difícil, incómodo, porque difícil non é, porque o que máis e o que menos tira demagoxia para diante e vas lle dando solución ao tema. Pero o que non cabe dúbida é que, independientemente de que vostede o adorne como adorne, non é de recibo que as máquinas estean paradas. Que o pacto de goberno, como estaban, cando digo de oxidadas, me refiro a oxidadas non porque as máquinas non valgan para nada, sino que os aparellos que utilizan as máquinas para facer as labores, cando levan un tempo sin funcionar, preoxídanse, non é que se oxiden, as máquinas siguen valendo perfectamente, simplemente que cando levan 15, 20 días de uso, vai collendo óxido, que pouco a pouco vai indo, dentro dunhos anos, obviamente, non valdrían para nada, pero por ahora non ten ese maior problema. Por lo tanto, créame que eu coñezo ben o parque de maquinaria. En algún tempo fui un responsable del, non no último mandato, que decideu leválo directamente ao presidente, motivo polo que o xefe de gabinete, o presidente non vai atender os pormenores do parque de maquinaria. Unha vez que o presidente decide levar o parque de maquinaria, o normal é que un alcalde lle pediremos ao xefe de gabinete, comentalle isto ao presidente que necesita unha máquina para isto ou para aquel outro. É normal. Que o faga o xefe de gabinete non quere dicir que o dirixa ao xefe de gabinete. Dirixío directamente o presidente. O que pasa co xefe de gabinete é con quen se falaba. Eso non ten ningún apelo do meu punto de vista. Antes, eu podo lle asegurar, mire, vostede deso non coñece como a min porque eu estaba ali e vostede non. Eu podo lle asegurar que alcaldes de outros signos políticos tiveron, os que pediron máquinas, tiveron ali máquinas sin ningún tipo de problema. Podíalle dar exemplos, podíalle poñer exemplos de media dúcia de concellos, que eu coñezo perfectamente, que tiveron máquinas da Diputación, do Parque de Maquinaria, e que non tiñan ningún tipo de problema, e que fixeron o conducto cal era o mesmo,
pedilles ao presidente e explicarlle que tiña unha necesidade que non daban afrontado con fondos municipais. Simplemente eso. Por lo tanto, eu podo entender que vostede meta polo medio o xefe do gabinete do presidente, podo entender que vostede fale de realidade, pero a realidade é que o parque de maquinaria estuvo moito tempo parado, sin facer nada, cos obreros ali xugando ao tute ou xugando ao tute, non facendo o seu labor, quero dicir, sin facer nada, non os tiñan ocupados, as máquinas paradas e os obreros paseando polo parque. A mí iso non me parece de recibo. Por tanto, eu que vou xa non é tanto a que arreglen isto ou aquilo. Mire, as vías provinciais xa lle expliquei que ao mellor en Lalín non están tan mal como noutros sitios. Pero hai algún concello de Pontevedra que ten vías provinciais que son camiños para as cabras. Non dan andado nin as cabras. Por lo tanto, antes de estar para o parque, será mellor que estea arreglando eses camiños que son vías provinciais. E aquí en Lalín, se quere, tamén lle digo eu, para que dé un percorrido donde temos necesidades. Mire, hai un vial que é Brantega, esa carretera é provincial, a das Cruces non, que xa pasou á Xunta, pero esa carretera é provincial. A que vai a Doade é provincial, podes actuar sobre ela. A que vai ao Curpiño é provincial. Estivemos onte percorrendo todos os kilómetros delas. Non lle digo que non, pero podo lle asegurar que non están tan malas como en algún outro sitio, probablemente, que o descoñezo, pero sí que necesitan actuacións, moitas delas. De feito, nos pedimos unhas aceras para Cercio, porque ali hai un problema de seguridade vial, non por outra cousa, non para poñer as aceras de adorno, senón que hai ali un problema de que cando a xente entre noite e día e ven camiñando pola carretera, pois pode haber un accidente, é por eso, por un tema de seguridade vial, pedimos eso, pedimos o traspaso de algunhas outras, hai unha retaila de cousas pedidas ali na Diputación que as pode comprobar vostede. Por lo tanto, eu entendo que vostede lle toque defender algo realmente complexo e indefendible, porque hai algo que non obedece a ningún criterio, e é a inanición. O parque de maquinaria estuvo morto durante moito tempo por culpa da xestión do Bloque Nacionalista Galego, que é o que ten a responsabilidade de leválo a cabo. E se non queren actuar nos concellos, pois que non actúen, pero son vías provinciales para meter as máquinas ali a traballar. Creo que está suficientemente debatido pola miña parte e non vou entrar en máis consideracións, simplemente asegurolle que o parque coñezo bastante ben. Vou dicir unha cousa, e mire o que vou dicir. Eu, como que lle coñezo hai moitos anos, vou falar ben, non se preocupe. Eu sei algúns apuros que pasou vostede co tema cando era o diputado responsable do parque de maquinaria, precisamente. Porque é verdade o que dixo o concelleiro, eu teño contrastado por varias vías que ninguneábase aos diputados responsables do parque de maquinaria, sempre, non digo só a vostede, sempre, e o señor Serantes, por boca do ínclito expresidente da Diputación de Pontevedra, era o que decidía absolutamente esa política caciquil e clientelar da que vostede, insisto, creo que non era parte, senón máis ben un sufridor en ese caso. Por iso que eu teño a mellor das opinións con respecto ao seu papel na Diputación, isto non teño ningún tipo de dúbida, e creo que o expresidente da Diputación de Pontevedra era exactamente o contrario que vostede. Exactamente o contrario. É dicir, eu creo que a maior lacra que tivo este país durante moito tempo, en termos políticos... Non fale dunha persoa que non está presente. Estou lle falando... Bueno, hombre, por esa regla de tres... Non fale dunha persoa que non está presente. Antes falou do meu pai, por esa regla de tres... Pero non en plan de darlle caña. Non en plan de darlle caña. O que quero decir, e deixenme rematar se é tan amable, que eu creo que os novos conceptos da Diputación, os novos criterios da Diputación, son máis propios do século XXI que o que había hasta este momento. Que me di? E creo que me di. En opinión do goberno de Lalín é isto. Punto 1. Punto 2, recoñecer o seu traballo na Deputación de Pontevedra, e insisto, porque creo que foi un sufridor tamén da etapa do señor Louzán en moitos casos. E terceiro, dar gracias ao sistema democrático de poder librarnos desta persoa, neste caso pluriimputada, do que teño o peor dos conceptos en termos absolutamente políticos. Nada máis. Bueno, eu creo que vamos a proceder. Por alusión, teño que intervir. Non, solo por alusión. Non é por alusión. De vostede falei ben. Sí, pero mire, eu respeto o presidente da Diputación de Pontevedra, Saínte, era unha persoa accesible, era unha persoa vostede non pode decir o que pensa, que teño un bo concepto, que teño un concepto del, e asegurolle que cando calquera alcalde, asegurolle porque o vivín eu,
cando calquera alcalde iba onde el, fora do partido que fora. Eu teño estado presente en reunións con alcaldes de outros partidos e asegúrolle o trato que tiña con el que non podía ser do máis construtivo. Asegúrolle. Outra cousa... Está reventando a escala de Jos, ahora. Ahora sí que está reventando. Perdón, outra cousa distinta. Hai concellos que non viron nunca en anos nada. máquina de diputación. Eso era un órgano caciquil lamentable. A miña pregunta é... Non hai que ir moi longe, vaya vostede así. Ou deron por sentado que o ser de outro partido non lle iba a dar? No, deron por sentado que a diputación funcionaba... Pregúntelle vostede... Non de chamar o xefe de gabinete, os cargos do partido... Señor Serán, por favor. Incluso chegando en mocións de censura a falarse no trato para posibilitar mocións de censura do parque de maquinaria. E mira que curioso, había moción de censura e os primeiros días o parque de maquinaria de Diputación nese concello con alcalde novo. Sí, cousas que pasan nos concellos que de repente saltaban... Era casualidade. Pero bueno, é casualidade, que hai que asilizar co xefe de gabinete. Pero como... Mire, queren xustificar o injustificable. Mire, vostedes, eu só lle pregunto unha cosa, vos quedes xustifican que as máquinas estén ali meses paradas rascando a barriga? Xustifican eso? Dito así non. Dito así non. E creemos que non é... Pois estuveron, e podo asegurar que e podo asegurar que hai moitas vías provinciais. Vamos a rematar. Ahora xa non é por alusión, señor Crespo. Quedou claro que vostede é moi pro Louzán e que a sétima maravilla do mundo. Eu quero defender a honorabilidade do Louzán, do señor Louzán, na mentre non se demostra o contrario. Mire, na súa condición de investigado. Vou asegurar, na súa condición xurídica de investigado. Mire, o movimento demóstrase andando, polo tanto, o señor Louzán é unha persona honorable. E o señor Louzán é unha persoa que, lóxicamente, xa se verá o problema que ten ca xusticia, xa se verá. Por lo tanto, vostede desde aquí, cando el non está presente, nin pode dicir que o acuse. Eu xa sei que ten unha especial xenreira cara a el, pero, por favor, eu pidolle medida, porque vostede é o alcalde de Lalín, e vostede é o alcalde de Lalín, e non debía falar así dun expresidente de Diputación, porque, mire, o señor Louzán, se quixera falar el, tamén iba a dicir moitas cosas que a vostede non lle gustan nada. Asegúrolle que non lle van gustar nada. Por tanto, non o provoque. Deixo en paz, deixo tranquilo que o señor Louzán é do noso equipo. E o señor Louzán conoce a Diputación ou conocía por dentro mellor que a vostede. Por tanto, non o acuse de nada. Deixe... Que estou metendo nunha tormenta perfecta en canto a resposta, porque quero decir que teño o concepto persoal absolutamente contrario de vostede do que teño de Louzán. Mira que eu estou dicindo, exactamente o contrario, penso de vostede que penso de Louzán. Pero vostede pense que con ese halago que me fai. No, pero que penso de verdade. É un halago envenenado. Non é envenenado. Por favor, é un halago envenenado. Eu quero decir que é un halago envenenado e eu non acepto. O señor Louzán é tan honorable como calquera outro político, hasta que se demostre o contrario, por favor. Sabe que eu nunca vou a revelar conversas privadas entre vostede e máis eu. Nunca vou facer. Tampouco con respecto ao señor Louzán. Pero tamén porque sí. Pero mire recíprocamente, digo eu. Ou só le pola súa parte. Sí. No, eu non dixo o contrario. O que eu vou decir, mire que lle teño advertido sobre o señor Louzán durante anos. Mire que lle teño advertido. A ver. Vostede falaba de salir do texto. A ver, eu estou dicindo que o parque de maquinaria teña as máquinas paradas e que hai moitos problemas. Entón, procedemos a votación. Pero non dixeron o sentido do voto, vostedes. Sí, no, pero vai no ver agora. Votos a favor da moción do Partido Popular. Votos en contra, Goberno de Lalín. Xa veu o sentido da votación. Punto seguinte. Se hai alguna moción por urxencia. Sí, nós temos unha moción por urxencia. Pero hai que darlle a moción. Sí, claro, temos unha moción por urxencia. As mocións por urxencia, o reglamento dice que se pode presentar por escrito no rexistro ou in voce. Vale? O reglamento está claro, o ROF está claro, lean o ROF. Vostede que lle gusta ler tantos libros, lea o ROF. Que lle ven ben. A ver, a moción por urxencia pódese presentar por escrito, no rexistro, antes do pleno, ou in voce no propio pleno. In voce significa que eu falo aquí o que opino desa moción, e a vos dime se é urgente ou non. Se non é urgente, votan contra da urgencia, como fixeron outra vez, acabouse. Non ten problema ningún, deixeme. Eu estou xogando carro do xego. E é unha moción de partido, polo tanto, non é para meterlle un dedo nun ollo. É unha moción de partido. Tranquilices, non sabe o que vou dicir. A ver, señor Crespo. De verdade. Tranquilices, sí. Señor Crespo, a ver, vou defender a urxencia, non a moción. Con todo cariño, recomendolle Valeriana, digo, porque eu diga o que queira. Por favor, será posible. Sí, pero vamos a ver, o sea, para debatir a urxencia temos que tener aquí o texto, ¿no? Non se claro, o sea, non se preocupe. Vai non facer in voce.
In voce. Mire, é curioso porque señor Crespo, é curioso porque esta ten exactamente a mesma de partido Compromiso por Galicia e non a metimos por urxencia. E o PSOE, supoño, bueno, non sei, claro. Pero hai voceiros, tivemos a... Sí. No, de ella Rafa. Home, o alcalde... Bueno, a ver, conto vos, se queredes que a debatamos, debatémola, e se a queremos debatir, pois obviamente vaina defender Maripaz, que é que controla destes temas, senón eu simplemente o que digo é que o problema é que o día 8 de marzo é o día pois internacional da muller. O día 8 de marzo non temos pleno antes, motivo polo que presentamos por urxencia, non por outra cousa. É unha moción con motivo do Día Internacional da Muller, donde hai unha exposición de motivos, tamén lles digo que é unha moción de partido. Perdón. A ver, é unha moción de partido, non é unha a nós chegounos a moción de partido, dixo presentade isto no pleno a maior brevedade posible. Que ocorre? Como a nós nos chegou esta moción, creo que pois o motivo, ou antes donte, o motivo de que a traíamos por urxencia é eso, porque o día 8 é o día da muller traballadora, entón nós o que propoñemos é que este día de 8, basicamente, é instar ao Concello de Lalín a elaborar un informe de impacto de xénero dos orzamentos municipais do Concello que permita analizar as actuacións que se van desenvolver desde unha perspectiva de xénero, prestando especial atención á situación das mulleres e dos homes en relación cos programas de gasto, e instar a Xunta de Galicia, se así o preciso ao Concello, a poñer a súa disposición instruccións ou indicacións para a elaboración do informe de impacto de xénero dos orzamentos. Isto é unha moción de partido, non lle digo que non, é o motivo de presentala por urgencia é porque o día 8 o pleno é posterior a eso. Voulle dicir, primeiro que vamos a votar que non a urxencia da moción, pero ao mesmo tempo Canso dereito. Non, digo, pero ao mesmo tempo que é un tema sensible, convidamos a facer un texto en común institucional pactado por Goberno e Oposición que será leído o día da muller o día 8 aquí no hall do Concello, por exemplo, ou donde vostedes estimen oportuno, pactamos un texto e facémolo, e eu creo que a urxencia da moción variante, pero traballar ambas partes en un texto institucional. Estamos de acordo, a ver, explícome. No do texto estamos de acordo, xa o fixemos moitas ocasións, aquí facías en varias ocasións, por tanto, no texto, de fatar un texto estamos de acordo. O problema é que a moción esta, que é unha moción, como digo, de partido, pide que o Concello de Lalín elabore un informe de impacto de xénero, o sea, a moción é distinta tamén, o sea, iso pode quedar, se queren, deixámola para outro pleno. Claro. Eu creo que é suficientemente importante como para non metela por urxencia, estudiar a traballar. Eu digo, o de un texto pactado, ningún problema, acertado. Ahora, a moción nosa di outra cousa, aparte de eso, o sea, este texto, nós o que pedimos é un informe municipal de impacto de xénero dos orzamentos, e que tamén a Xunta pode axudar nese aspecto. Non vamos a ter problema en eso, pero eu creo que... Pero nós traémola para o próximo pleno. É un encantado, pero digo que o que estamos falando é se aceptar por urxencia ou non esta moción. Nos consideramos que non é necesario, pero ainda así sabe que estamos dispostos en este tema a chegar ao máximo dos acordos, como non pode ser de outro xeito. Por tanto, votamos a urxencia da moción, votos a favor da urxencia, Partido Popular, votos en contra, Grupo de Goberno. Moi ben. Vamos a preguntas. Ten a palabra, se queren, rogo se preguntas. Sí, é que non oín. Ten un para facer a concelleira e despois teño uns cuantos aquí do grupo. Adiante. É rogo ou é pregunta? Non sei que... adiante. Como concelleira e como lalinensa, rogaría ao señor Cuíña respeto. Podo asumir a infravaloración como parte da política, tamén que se me trate como rapaza como se fai habitualmente, pero non vou a permitir que diga de min que me gusta a festa mentras vostede se refira a si mesmo como a que a vostede lle gusta o debate. Sabe que se poden tergiversar as cousas e recalca. Pido claridade e respeto. Bueno, por alusións, digo, unha cousa non máis. Eu cando digo da festa, digo que vostede combativa e volcánica, non me refiro ao feito de ir de festa, que entendo que en maior ou menor medida nos gusta a todos.
está collendo o significado probablemente incorrecto do termo, pero entendo que a vostede lle gusta isto. No, era para evitar que máis xente o collera por o lado incorrecto. Vale. Pero vostede sabe, ademais, perfectamente que non lle dixen no sentido pexorativo do termo, ademais, porque eu hasta ese punto sou respetuoso. Seguinte tema. Que ti queres fazer un, Antonio? Ese foi un rogo por urxencia tamén, por certo. Unha pregunta. En rogos, despois temos unha pregunta, ten Antonio Rodríguez e eu teño outras. Adiante. Eu en rogos teño os seguintes rogos. Rogos que eu pediría que, así como moitas veces no apartado houve debate sobre o tema de rogos, porque hoxe non se roga nada a ninguén, que se cambiara polo de suxerencias e preguntas. Durante moito tempo apareceu nos plenos deste Concello, apareceu suxerencias e preguntas en vez de rogos e preguntas. Sei que hai dúbidas sobre a mesma utilizar as suxerencias e preguntas, pero a palabra rogos non queda moi xeitada. Por lo tanto, son rogos entendidos como suxerencias. Eu prégolle ao señor Casares, igual que lle pedín no pleno pasado ao alcalde, que non minta co meu soldo do Senado, cando fai unha roda de prensa. O meu soldo do Senado é nin máis nin menos co de outros senadores, sexen de calquer grupo político. Por lo tanto, teño unha fixación comigo, vostede e o alcalde co tema do sueldo. Non, eu estou facendo un rogo. Eu estou facendo un rogo, se quere acepto, se quere non acepte. Un rogo non ten debate. Eu simplemente lle digo que non minta con respeto o meu soldo de senador, que é exactamente igual co de outros. Están constantemente... Perdón. As presidencias de comisión pagan. Vale, de acuerdo, pero mire... Joder, que solo 1.400 Pero vamos a ver, pero vostede que quere? Que por ser de la LIN cobre menos cos outros? No, eu non me meto. É que eu son os senadores, son de la LIN, que teño que cobrar menos cos outros. Eu estou encantado que cobre o máximo posible, non teño ningún problema. Pero, se está encantado, porque sempre me está metendo o dedo no ollo? Estou non dicindo que este mal. No, usted di que está encantado e non encantado, ao revés. Eu creo que vostede merece ese soldo, pero é un soldo excesivo para un órgano absolutamente inútil. Vale, o que vostede queira. Son cosas diferentes, claro. Pero mire, no, vostede cando di... É unha pena que os Ciudadanos non patasen a desaparición do Senado, por certo. Que esta miña... Pero patar unha reputación sí que estou de acordo. Eu estou de acordo. Levo artigos hai máis de 10 anos falando da desaparición das diputacións. Oye, se con cada rogo que teño a este debate estamos chevos, Eu rogolle ao señor González Casares, igual que lle pedín ao alcalde no pleno, que non minta co meu soldo. O meu soldo é o de calquer senador que teña as mesmas responsabilidades que a min. Un presidente dunha comisión, que somos 9, non sei cantos somos, somos máis, cobramos exactamente igual. Punto. Por lo tanto, oye, non se metan. Vostede que quere que eu faga ali, que chego ao Senado e que diga, mire, a min paganme menos, porque, mire, os que teño ali gobernando na LIN queren que eu cobre menos. Entón, para facerlos felices a eles, páguenme menos, por favor. Ninguén quere que cobre menos. O que queren é que ese órgano inútil de coste o peto español. Eso é un debate, ese é outro... Eu demostrarei... Por alusións, porque ahora díxeme a mí por alusións que usted sente aludido. Primeiro, eu nunca non din roda de prensa deso. Pois velle, enseño eu. No, pero que non din esa roda de prensa, pero... Sí, dígame, vostede, hai un artículo de prensa onde fai mención... Eu non, será o Partido Socialista. Bueno, vale, agora o meu can pillou unha mosca. 2.800 de soldo, 1.800 por vir fora de Madrid, 1.400... Pero vostede quere debatir eso, é que se quere debatir... No, falamos do seu. Bueno, perdón, quere debatir eso, falamos do seu. Que llevou falar do seu. Pois fáleme. Vale. O que eu este un rogo, por favor, a ver, se quere fágame casa, se non... Veña, déixeme, Nico, déixeme dirixir... Ningún nin outro. Dixo que é mentira. Eu non mentín en nada, primeiro, porque non din esa roda de prensa. Non mentín. Pero volve a ser o de sempre. Vale, pois o Partido Socialista, vale. E eu, por certo, non mentían. Acerto. Perdón, o Partido Socialista, non vostede, ala, como queira. Ningún nin outro. Seguinte rogo, por favor, veña. Ben. Que sepan que eu cobro o que teño que cobrar. Non o nego. Estamos dicindo que pase e volve o tema. Rógolle que nos poña un teléfono fixo na sede como tiñamos e como sempre tuveron os grupos da oposición. Na sede, ali a LB, o que? Non. Dixo na sede. Na sede que temos aquí. No local que temos aquí, por certo, teñen varios móviles, varios concelleiros que non utilizan. Deixeme falar de rogo. E por se quere, o rogo que valoren devolver. Acepto ou non? No, pero non digo... Acepto yo... Logo vai me entender despois porque yo vou Mira, decir. vamos a ver. Porque dispara antes de preguntar. Que non estou disparando, que non vai por aí o tema, fágame caso. Pois escoíteme, mire. Rógolle que poña un teléfono móvil no despacho do PP como sempre tuvo SOE e como sempre tuveramos outros grupos políticos dos fixos, dos que está conectado á centralita, porque creo que temos dereito a poder salir por un fixo como calquer outro. Non se pode falar ben dentro dos móviles, porque ali a barrera aquela que ten de
que se estás no fondo do despacho non tes cobertura, tes que salir Está mal- á porta. está mal feito. Perdón, tes que salir fora, Está mal feito, está dicindo vostede. Digo que non hai cobertura, e no sótano tampouco. Mire, dígolle. Hombre, pois en un edificio de 15 millóns de euros que non previxen nin siquiera cobertura, manda carai, pero bueno, eso xa... Nos ascensores é imposible tamén. Veña, seguinte rogo. Rogo que se poña un teléfono fixo no despacho do PP como sempre tuvo SOE. Non se pode falar ben dende os móviles. E o noso asesor que traballa ali ten que facelo desde o seu, porque nós temos teléfonos corporativos, pero os concelleiros, pero o asesor non ten un teléfono corporativo, polo tanto eu pido que Podes facer unha pregunta, porque mire, hai falta de teléfonos móviles no Concello e hai varios concelleiros seus que o vin o tema que non os utilizan. É certo, empezando por No, Manolo. pero quero dicir, se hai unha posibilidade de que os devolvan para ser utilizados por outras persoas, non se preocupe, valorámoslo, non é a petición, vale? Eso queda, eu Vale. único Digo o rogo que lle fido é que o teléfono Cambiolle móviles por fixo, vale? No, eu que lle digo, non faga demagoxia. Veña, hombre, que, joder, non tome todo tampouco a pé da Eu letra, pídolle que o teléfono fixo que había ali, que estuvo hasta hai unha semana, que volva a estar. Porque a non é certo que nos puxeron unha línea de datos independiente, pero é de datos, non é de teléfono, é de datos. Por lo tanto, nós temos unha línea de datos que de alguna maneira, temos unha línea de datos que de alguna maneira hai que agradecer, porque estamos independentes do Concello. Agradecer non, é o xusto. Perdón, e iso xenera que non haxa malos rollos, e iso é bo para ustedes, é bo para nós, temos unha línea de datos, pero non temos teléfono fixo. E, ás veces, eu estou falando por teléfono ali, e teño que levantar e salir á porta para que non se me corte, porque hai mala cobertura. Pero xa non é iso, é que ali traballa o noso asesor, que está un pouco pachucho, que se tuvo que ir. Perdón. O asesor é meu. Perdón, vale. Un asesor do noso grupo. Non é asesor do alcalde, é asesor do noso grupo. Eu que confundo No, é personal de confianza da alcaldía adscrito ao Partido Popular. Adscrito ao Partido Popular, polo tanto é da nosa confianza, non da de vostede. Mire se no, teño... se vostede lle gustaría que dependera de vostede. Mire se lle teño confianza que agradecín ya antes o tema do Concello. Xa vexo. Pero mire, el, cando ten que falar amigo, ali está aquí, ten que falar do teléfono seu. Aceptado, veña. Vale, aceptado, pois gracias. Pero cambio móviles por fixo, volvo a decir. Moi ben, pero eso que yo diga que... Vale. Rogo tamén que a sala de prensa do Concello poida ser utilizada por todos os grupos políticos para desenvolver a actividade municipal. Iso quere decir que cando temos para temas de actividade municipal entendemos que se nos debería deixar porque se lle cede a moitos colectivos, estamos vendo todos os días, para os seus correspondentes fins. Se un colectivo pode utilizar a sala de prensa, con máis motivo un grupo político municipal utilizar. Obviamente, non para tratar asuntos propostas meramente políticas e partidistas, donde para iso están as sedes. Eu non falo para presentar unha moción típica do Partido Popular, pero para falar dun tema municipal, eu entendo que sí temos dereito a utilizar a sala de prensa como mínimo calquer colectivo que lle prestan a todo Dios, o cal me parece ben. Rógolle tamén, noutro rogo, como solicitei no pleno pasado, que a orden do día da sesión plenaria recolla cada moción como un punto distinto, como ocorre noutras administracións. Acordamos na semana pasada, no pleno pasado, e non se produceu neso. Digo máis que nada para ter claro que moción toca debatir e non toca esta, toca aquela outra. Prégolle, que eu creo que non o veu ben, que modifico o decreto que lle remite ao noso asesor, porque é algo realmente escandaloso. Eu nun decreto levo feito uns cuantos miles de decretos. E mire, eu creo que ao mellor estaba nun momento deses de incómodos e ao mellor pasouse a hora de formulalo, pero que poña aquí que o seu horario de traballo é de tal hora a tal hora, pareceme ben, pero o seu asesor é noso, o horario de traballo desa persoa debíamolo decidir nós, non vostede. E logo pon aquí tamén, o seu lugar de traballo será exclusivamente o despacho adscrito ao Grupo Municipal do Popular. O servicio municipal que non ten teléfono, o sea, traballa sin teléfono. O sea, o único sitio, pon aquí, o único sitio de traballo será exclusivamente, perdón, eu que lle digo é que supoño que isto estará suxeto a interpretación, pero supoño que nos poderá acompañar aos distintos membros do grupo a facer o noso traballo. Non terá que estar ali físicamente no seu salón. Sempre que vai acompañado con vostedes e despois ten dereito, como calquera veciño de Lalín. De acordo. Eu que lle digo é que eu pidolle que modifique este decreto porque dice no exercicio do seu cargo non poderá, baixo ningún concepto, acceder ás plantas primeira, segunda e terceira, nin ao resto de dependencias da planta baixa que non sexan registros xerales e servicios comuns. Cando actúe en calidade de veciño, terá acceso a todas as dependencias municipales. Isto parece de gila. Cando actúe en calidade de veciño, terá acceso a todas as plantas municipales, mentras non. Oiga, el é empleado desta casa, pero
é veciño tamén desta casa. Como se discute se está en calidade de veciño ou en calidade de empleado? Eu creo que eso sobra. Sobre todo por unha cousa, que eu a verdade, eu creo, perdón, pero eu termino. Vendo uns ordenadores do gabinete da alcaldía é fácil de distinguir. Eu termino, deixeme acabar Entende? Non poderá acceder á rede corporativa, tampouco terá acceso á centralidade telefónica, en fin, que, mire, este decreto que viña nos plenos hoxe é un despropósito. Avalado polo secretario. Eu pídolle que o cambie, porque non pasa nada, poña claramente o que quere. É un decreto desde un punto de vista legal avalado polo secretario do Concello. Eu creo que... Non, pero se o decreto ten en conta do que lle poñen, se probablemente sexa legal, pero é un decreto totalmente fora de lugar. É un decreto, é un despropósito en todos os lugares. Na opinión do goberno de la Lima. Mire, eu podo entender este decreto, se Vila anduvera pululando pola segunda planta ou pola terceira ou por tal, ali como o can que non xanta. Pero mire, non é o caso, porque Vila non fixo absolutamente nada, nin bo nin malo, e simplemente estaba ali e chega este decreto. Bueno, vamos, este decreto e se hai algún problema con el que se lle diga, oiga, mira, que ti aquí estás facendo política, ti non podes facer política aquí neste asunto, neste ordenador ou veciño ou con este, porque mire, señor Crespo Iglesias, eu quero decir que a Vila, como digo, porque o trata vostede así con este Vilariño, sí. Eu coñezo Vila tamén dende que era neno, é das persoas que máis agradecido lle estou tamén por estar na alcaldía, é dicir, eu estou encantado con el que este aquí, encantado. Seguinte rogo. No, solo para o escrito o Partido Popular. Vale. Entón, seguinte rogo, veña, xa quedou claro, seguinte rogo. Rógolle que despois de facer este flamante decreto lle mandou un comunicado aos funcionarios ilóxico e inusual na democracia. Dixo aos funcionarios prácticamente que ollo con falar co asesor do PP que lles corto o pescozo. Pero que di? Eso, a ver, vostede mandou o interno, se quere consigo, dese conta que eu teño acceso a eles, como poderá imaginar. Eu escribí un correo dicindo... Mandou un correo a casa que, cuidado con Vila, que debe ser unha presta. Desde que son alcalde non mandei nin o primeiro correo aos funcionarios da lei, nin o primeiro. O sea, empece vostede... Mire, vou a facer unha cousa. Perdón, vou a conseguir... De verdade, Dios mío, de verdade. Hai funcionarios... Usted dicindo que os funcionarios municipais son desleais. Son desleais. Vila non é un delincuente. Home, non. Traballa para min. A mí o que me preocupa que lle cheguen cousas dos funcionarios municipais a vostede. A ver, pero... Perdón, punto 1 e punto 2. Primeiro que non existen, que parta do alcalde, xa lle digo que non existe. E segundo, que funcionarios municipais que lle cheguen a vostedes cousas que non existen, ou con esta, sorpréndeme. Vale. Bueno, non me sorprende, entón, pero bueno. Vou facer unha cousa, Rafa. Vou facer unha cousa. Como é un correo, vou non coller a voucho remitir, non pasa nada, é velo ti, porque ao mellor, igual non o mandaches ti facer, igual o mandou Nico, porque ao mellor é unha cousa de Nico. Non sei que non firma. Eu non. Xa lle digo que eu, como decía vostede, pola miña honorabilidade, que eu non fixen con Bueno, pois eu que lle pido... Veña, seguinte. No, pero non se preocupen, que o correo vou mandar a vostede, vou non coller, vou mandar, non se preocupen. Ao mellor non lle mandaron a A ver, sepa que son 25 anos alcalde de aquí. O sea que hai funcionarios desleais, está dicindo vostede. Como? Desleales? Home, o correo interno non lle poden pasar. Pero non se dá conta do que vostede está dicindo. Vostede está reconocendo que hai un correo... Que te pillamos, que te pillamos. É dicir, non sabemos que é unha cuestión estadística. Aquí haberá de todo. Eu estou encantado cos funcionarios, haberá de todo. Pero que te pillamos, hombre, Veña, que foron pillados. Ti non podías ter un correo así se existise. Perdóname, non te preocupes, estou dicindo que che vou a reenviar. Veña, adiante. No, pero que digo que eu que digo é que se existe, realmente é deplorable que se inste aos funcionarios desta casa a non falar con os asesor. No, perdón, seguro que non hai un correo que diga eso. Más ou menos. Ben, vale, eu digolle que modifique os términos. Pactado de máis ou menos. Seguinte rogo. Eu digolle que modifique os términos. Teño unha xunta de goberno, veña. Bueno, pero o pleno é máis importante que a xunta de Digo, goberno. pero que estos son novos, non é o pleno, digo, o debate. Xa, pero como non podo falar outras cousas, falo aquí. Rógolle. Despois de pillalo demais. Bueno, a ver, veña. Pero por favor. Hombre, pillei non a vostede cun decreto fascista. ¿Quién? O decreto que lle mandou a fila, a ver, o decreto que lle mandou a fila é
infumable. Ahora fascista, a ver, por favor. O decreto que lle mandou a Vila é infumable. Ese decreto, mire... Eu teño dúbidas de que vostedes aí significa fascista. Eu teño aquí a copia. Teño dúbidas, porque senón non mo diría. Home, parece un apestado. Trato como un apestado aquí. Quere retirar... Trato o empleado este como un apestado. Escoite, quere retirar o termo fascista? Doulle a oportunidade. Sí, mire, retiro o fascista e dígolle que é impresentable o decreto este. Vale? Agradezco yo. Vale, pero impresentable en democracia. Agradezco. Continuo co rogos, que isto dá moito pasío, isto dos rogos dá moito pasío. E deime conta. Rogolle ao alcalde que lle transmita a señora presidenta da Diputación, doña Carmela Silva, que cando veña a Lalín non amose o seu sectarismo político miserable, propio de outros tempos. Eu rogolle ao alcalde que lle transmita. Onte demostrei que é un rogo innecesario. Eu non me estou metendo con vostede. É un sectarismo político impresentable propio de outros tempos, e se esa é a nova política da que tanto fai gala na Diputación, realmente é denigrante. Dígalle, sabe que xa o fixen. Dígalle que en Lalín sempre se fixeron as cousas de outro xeito. Se ou non o fixen. Si, dígolle. Vostede está reconocendo que lle dixo impresentable que non... Que non me gusta que non o conviden a vostedes a actos de Diputación. Xa o transmitín e onte, públicamente, agradecinlle o seu traballo por o que traballo de eu non lle estou reprochando nada a vostede, dígolle que lle transmita que en Lalín facemos as cousas de outro xeito, e ainda que teñamos diferencias políticas, cando hai un acto de inauguración sempre se invitou a toda a corporación. Tería que utilizar o mérito en este caso, porque como sabe xa o fixo. Sí, bueno, pero veña, adiante, eu sei que públicamente dixo que se me agradecía a mí e tal. No, que falei con ela. Cando inaugura algunha institución, eu creo que mínimo que o diputado, o único diputado que ten a zona, que ten a comarca, algo que se inaugure no Deza, por deferencia debería me invitar. A mí dame igual ir que non ir, pero por deferencia debería me invitar. Esa é unha mala praxis da nova política que ela fai. Estou absolutamente de acordo en que ten que invitar. Pues moitas gracias por estar de acordo, o cal demostra que a presidenta meteu a pata. Rogamos, este é un rogo que non ten mala intención. Mala introducción. No, mala intención. Mala intención, digo. Escoite, xa verá como me vai dar a razón. Rogolle que o paso de peóns que hai frente ao Lalín Arena, que o tenente alcalde fixo referencia a él, incluso neste pleno, como perigoso, se acometa a reforma o antes posible, conscientes desa perigosidade, nos deixamos un informe feito aquí dunha actuación que anduven buscando nos papeles que eu intentei levar copia do meu e que non os topei. E non lle pediu a ningún funcionario? Perdón. Como... Non os topei. Tanto que a min... Básicamente... Xádeme fazer o novo, por favor. Non sabe do que vou dicir? Básicamente, no informe que nos tiñamos, tratábase de levar o paso con lombos porque hasta agora é o máis efectivo para os coches, para que reduzan a velocidade os mesmos, xa que logo tiñamos unha previsión dunhas señales luminosas que no seu momento mandei a buscar o capataz, que é o mesmo que teñen vostedes agora, o señor Galego, e que custaba alrededor de 6.000 euros e que era unha célula fotoeléctrica que se activaba, valía sobre 6.000 euros, activábase, tiña varios dispositivos LED polo camiño, burbulleaban cando se modificación de crédito. Modificación de crédito. Eles poden... A ver, perdón, eu digo o que me dixo... Que estás dicindo? Que estás aforrando con respecto a eles? Outra vez máis? Mire, a ver. Eso non o busquei eu. Mire, eso buscou no capataz. O capataz dixen, hai que buscar un dispositivo. O capataz buscou un dispositivo, mandoume un vídeo do MER, e dixo que costaba sobre 6.000 euros. Pregúntelle a él, que quen o buscou foi él. Claro que pode haber outros dispositivos distintos. Eu digo que había un estudio para poñer, elevar un pouco o chaun, porque os coches, cando reducen a parte das señales luminosas, o que máis lle fastidia é o tema dos lombos, polo tanto, o lombo é o máis efectivo, e logo a parte luminosa para que entre noite e día, e de noite se vexa cando se acerca unha persoa, vale? Por tanto, eu fagolle ese rogo que o informe está feito. Perdón, e pregúntelle ao capataz que el buscou ese dispositivo. Se hai outros máis baratos, eu non o busquei. Por lo tanto, pregúntelle a él. Bueno, algún rogo máis? Ben, non, agora vamos ás preguntas. Preguntas, Antonio Rodríguez, tiñas unha e despois tiña outras tres. Utilizo o micrófono, se é tan amable. Moitas gracias. Eu escoito yo ben, pero seguramente por YouTube non, por eso. Era sobre a situación que se encontra a recuperación dun camiño aí no lugar de Vilasoa, Bendoiro. Parece ser que falaron co señor Madela, falaron con vostede, parece ser que quedaron de librar o camiño. Hai un señor que o ten ocupado. Quería saber
porque isto parece ser que foi antes de Navidades, comprometeros a libralo, parece ser que a día de hoxe ainda non se fixo a recuperación do camiño. Falaronme moi ben de vostede con ese tema, precisamente. Ten vostede razón, hai un problema en canto a... Bueno, non teño que contestarlle, pero contestolle encantado. En canto a propiedade da vía, non está claro ese tema, pero si lle vamos a dar unha solución, lóxicamente. Quero dicir unha cousa, ahora que teño a posibilidade de falar con vostede, dendo o máximo respeto e a máxima tranquilidade. Porque divírteme ler o que escribe algunhas veces. Eu pido ler, a veces pon non sei que, bipolar, estas cousas. A bipolaridade é unha enfermedade. Eso son eu, Non, el tamén que o lin. A ti xa, doche xa por amortizado en ese sentido. A bipolaridade é unha enfermedade, hai xente que a sufre e moito. Na liña hai varios casos, ademais. Chámeme o que queira, tampouco fascista, pero bipolar eu preferiría que utilizar outro tipo de termos. Eu a vostede non lle chamo discapacidade mental ni nada polo semellante, gústame dicirlle outras cousas, pero creo que hai con este tipo de cousas hai que ser especialmente cuidadosos, vale? E punto 2, tamén lle gusta a vostede decir moito que toda a vida só seré fillo de, é unha cousa da que estou eu especialmente orgulloso. Ten vostede razón, tolla razón. Vexo que ve moito as redes sociales. Sí. No, a súa, porque hai xente, todos. mire, hai xente que lle gusta ver, eu que sei, bueno, ahora xa son maior, pero daquela sabía o de Gabi, Fofó, Miliki, agora non hai, teño unha edad, prefiro ler as súas redes sociais. Seguinte pregunta. Ben, pero non me contesto a pregunta, se van... É que non teño que contestar a pregunta. Antonio. Non teño que contestar a pregunta. Hombre, vostede ten máis experiencia que a mí en este tema, Voulle contestar por escrito, non se preocupe. Para decir as tonterías que dixo, a verdade é que excusou contestar nada. Non ve, é que, claro, despois non quere que lle diga o que lle digo a veces. A mellor debía utilizar outro tipo de lenguaxe, se é capaz. Voulle contestar por escrito a isto. Pois agradecemos que nos contesten as preguntas por escrito, independentemente que as contesten aquí verbalmente. Hai unha... Sí, claro. Dime. Se dixen que os robos e preguntas vai ter un cumprido servicio aquí neste pleno. O tenente alcalde Nicolás González Casares xustificou que a cantidade que percibe pola súa nómina de dedicación exclusiva viña motivada, porque por certo que lle votei a favor, viña motivada porque ademais do seu soldo como enfermeiro de urgencias percibía un importantes emolumentos por cursos que impartía en diversos puntos de España. A pregunta, segue vostede desenvolvendo esas actividades e cobra por elo? Gracias. Por suposto. No mes de febreiro celebraron dos actos de inauguración programados pola Deputación de Pontevedra no Laboratorio de Mouriscade e do Viveiro de Empresas nos que non foron convidados nin membros da oposición nin o deputado provincial da Rama. Preguntáronlle dende a Diputación ao señor Casares, ao tenente alcalde, sobre a conveniencia ou non, como me dixeron a min, de convidar ao deputado provincial da zona aos referidos actos. Eu non digo que esteña vostede culpable, pero como dixeron ali, sí. Considera o señor Casares que non debe ser convidado o señor Crespo a estes actos, etc. Aos representantes dos empresarios de MEIS, do Barro MEIS, que se inaugura hoxe, por certo, convidouselles ao acto da inauguración do Viveiro de Empresas con máis dunha semana de antelación. Os empresarios de Lalín só cun pouco máis de 24 horas. Parecelle normal que se inaugure un Viveiro de Empresas sen que a patronal tenha coñecemento... Perdón, a eso ten que contestar o tenente alcalde. Son temas da Deputación, por que nos pregunta a nós? No. Eu xa dixen antes que a min pareceme mal ese tipo de cousas. E son en este momento alcalde. A min pareceme mal. Son diáfano na resposta. Eu creo que debe plantexar estas cousas na Deputación, non aquí. Non sei por que se dirixe ao tenente alcalde con este tema. Pois diríxome ao tenente alcalde por unha razón, porque pregunta a xente, cando ali preguntaron, nós temos xente de confianza na Diputación, persoal de confianza. E o persoal de confianza, cando se falou de invitar a un ou outro, tanto de Barro Mes como de Alí, alguén, sei que comentou, hai que falar con nosos de Lalín, non sei que lle parezca mal. Non sei, eu pregúntolle a vostede. Vostede con dicirme que non se cumpleu. Vostede con dicirme que non se cumpleu. Pero eu pregúntolle porque a min ali me dixeron. Eu a miña palabra honor que Nico nunca me dixo nada. En canto cheguei a Mouriscade, botei no falta vostede. Dixo, non está Crespo. Se non me invitan... Pero non sabía. E non tal. Eu, encantado que vostede valle, pareceme normal. É o diputado provincial da zona, e mentras é o diputado provincial da zona, que será durante algún tempo... Non somos dubidosos en eso, Eu creo que o sabes, ademais, Dende aquí, dende esta casa. Eu podo dicir unha cousa. Cos defeutos que tanto di vostede que tiña Louzán, cando había unha invitación, unha inauguración
de algunha cousa en calquer comarca, os diputados daquela comarca dos partidos que foran invitábanse a todos. Bueno, e sobre todo serán concelleiros de partidos independentes e tal en sitios susceptibles de mocións de censura. Tamén. Veña. De acordo? Pero invitabas a todos, tamén a eses, Rafa, tamén a eses, pero a todos. Veña, adiante. Déixame contestarte con total claridade. Non, xa máis faría eso, porque eu entendo o respeto institucional e pareceme ben que vayas, ademais. A parte nesta cuestión do Viveiro e de Moriscades hai que ter moito que ver e eu agradezo. Igual que cando nós teñamos que inaugurar algo que empezarades vos, como vai ser a biblioteca, eu quero que estedes ali, evidentemente. Está contestado. E de mí non terás dúbidas. Preguntei a Nico, non a vostede. Veña. Na acta da Xunta de Goberno do 1 de febreiro, que nos pasaron, por certo, que nos pasan con bastante atraso, pero bueno, vámonos pasando, como é preceptivo por lei. Na acta da Xunta de Goberno do 1 de febreiro figura a compra de 450 toneladas de zahorra por un valor de 3.539,25 euros a unha empresa que a ten que mercar ese material a outra empresa, que de comprarlo directamente a esa empresa sería máis barato. Cal foi o motivo de comprar zahorra a un intermediario cando se o fixeran directamente á canteira se iría máis barato? Poñolle esos datos. E máis podo demostrar que é máis barato, pero é normal, se eu lle vendo a vostede e a vostede eu ten que comprar a outro, se eu lle compro a ese outro directamente sale máis barato. Sabe que lle digo? Que eu creo que as compras de zahorra destes últimos anos, ao mellor calquera día destes, dan moito que falar. Teño esa intuición. Pois mire, eu podo lle asegurar que podo lle asegurar teño esa intuición. Podo lle asegurar que non sei que intuición ten. Eu só sei que o seu grupo, baixo o seu mandato, fixos unha compra de 3.500 euros a un intermediario que non ten zahorra, que a ten que comprar a un terceiro. E aquí hai empresas que teñen zahorra. Concreto non o coñezo, Mire, non é contésteme. Mire, non é contésteme. E outras cousas que lle diré. Deixeme falar, que dirixo. Teño a intuición... Ten que ver algo con isto? Sí. Teño a intuición que a zahorra, ao mellor, dos últimos anos, dá moito que falar. A intuición. A ver, eu teño a intuición de que non se pode presumir dunha cousa e facer xusto a contraria. A min isto non me cadra, se conta que é unha factura que nos chamou a atención. Eu sinceramente non coñezo o tema, chamounos a atención. Vou no ver. Chamounos a atención. Eu podo asegurar que no viveiro de empresas no viveiro de empresas, perdón, no plan que hai en Liñares, no obradoiro de emprego de Liñares, hai certas cousas que me chaman moita atención. Xa lle direi cales. Que me chaman moita atención. Que son legales. Non, estou estudiando para eu pedir documentación, ainda non me deron, cando me dean xa lle direi. Pero do viveiro de empresas? Non. Estou falando de Liñares, da Escola Obradoiro. A Escola Obradoiro compra materiales. Podes comprar xa o Pedro, de acordo? É legal, de acordo. Legal probablemente sexa. Pero unha cousa é dicir unha cousa e facer a contraria. Pero bueno, veremos o que eu pidín esa documentación, cando me enseñen xa falarei, mente non podo falar. As obras da nova biblioteca municipal levanse a cabo, que están levando a cabo, están prácticamente rematadas, pero cal é o motivo de que vayan tan lentas para a apertura? Pregunto eso. Se son conscientes que cada mes que adiante a apertura afórrase case 1.000 euros de alquiler, ou non case 1.000 euros de alquiler da vella. Por lo tanto, home, isto case tiña que ser máis un rogo que xa acaben o antes posible. Podo contestar por esa a biblioteca xa está recepcionada, sobre hai tempo que acabar. Xa, pero vale 1.000 euros o alquiler da outra. Pero tamén vale amolar. A ver, Román dixo que lle iba a dar os diñeiros para un muebles. Por que non se licita iso antes posible? Está mandado o convenio, A ver, é da parte da lei. Eu entendo que teñen os seus tempos, pero está enviado o convenio, O convenio está enviado, Vos pusestes para a biblioteca, non vos un mandato para a obra. Non deixaste nada por equipamento. Home, pero normal. O convenio non, a proposta de convenio, mellor dito. Ainda non o firmaste? Eu mandei a proposta de convenio, ainda non vou de volta. Ainda non o podes licitar porque non tedes o convenio firmado? Non veu da xunta ainda. Pero deixame acabar. Non veu de palabra, Deixame acabar, que é máis fácil non entender. Entonces, como non tiñamos cartos para facer os orzamentos, porque non sabía, fomos a unha baixa da Deputación, que había das obras dos bienes de Zona, Liñeiros, unhos bienes que había tal, fomos a baixa, que había aí 60 e pico mil euros. E deses 60 e pico mil euros, collimos 40 e pico mil para mobiliario da biblioteca, que se está instalando este mes. Precisamente hoxe acabaron de instalar as bibliotecas da sala de abaixo. Como non dá para todo, con eses 40.000 euros xa os aproveitamos, non só nese pequeno mobiliario, porque o mobiliario que así non se comprou, son pouco usar da planta baixa. A parte dos audiovisuais, das alarmas, do circuito de internet, dos racks, desas cousas máis técnicas.
E logo, con 40.000, que supoñemos que conveniará Román, Consellería de Educación, mellor dito, e 40.000, plan do Concello de Diputación, temos 80.000 para comprar móviles novos e biblioteca. Por certo, sí, non tocamos, pero ahora que estaba no proxecto inicial do arquitecto, é dicir, eso, eu cando chegue... Pero se vai a tardar moito, traída de riba, provisionalmente, funciona, e logo quitádela cando tiñades que compre de los novos. Cando viñeches para este Concello, que móveis trouxestes? Como compramos unha partida de muebles. Porque no Concello que valía a pena, según ti. Pero é que non estábamos pagando alquiler polo vello, amigo. Bueno, pero pagaba luz, auga... Pero, hombre, pagábame luz. É dicir... Auga non, é? Bueno, auga non, ni saneamento, ni... Bueno, seguinte pregunta, por favor. A última, por favor. A última pregunta. Como están as xestións do Plan Provincial Pusín no que reserváramos nós 200.000 euros para a Ronda Leste e os 100.000 que estaban destinados ao Parque Infantil, que según vimos nos medios iban destinar a Ronda Leste? Simplemente como están esas xestións un ano despois. Considero que feitas 300.000 do ano pasado, 500.000 deste, contestádeme, non hai para ningún que este problema. goberno definitivamente arranxe a desfeita da Ronda Leste. Vale. Bótame a miña culpa tamén en unha caride. No, eu dixen a desfeita, non lle dixen que ten vostede. Vale. Dixen Ben, non teño máis preguntas. valorativo. Moitas gracias. Nada máis. Gracias a todos. Bo día. Bo día.